nada, decía que boa tarde a todos e a todas, benvidos e benvidas á Casa da Cultura de Antas de Ulla, que os que sodes veciños de aquí xa sabedes que este lugar, ademais de cultura, suele ser foro de intercambio de ideas, e os que sodes de aquí, pois nada, xa sabedes que esta é a vosa casa para todo aquilo que precisedes. Eu quero saudar especialmente aos representantes de ADEGA, que son os que organizan en definitiva a charla, e quero tamén darlle unha benvida especial aos compañeros da Deputación de Lugo, da área de vicepresidencia, que sen que con unha cheve económica pois faga posible que todas estas cousas se leven a cabo non só en Antas de Ulla, sino que se estendan diferentes charlas e debates no que é o conxunto da provincia de Ulla. Así que graciñas a vos tamén por este motivo. E despois darte unha agradable benvida aos sindicatos agrogandeiros que hoxe nos acompañan. É un placer tervos aquí e poder contar con vos tamén. Así que, como teño dito en moitas ocasións, desde o Concello de Antas de Ulla vamos a traballar de cara a este proxecto con absoluto rigor, moitos xa mo vistes decir máis de unha vez. Vamos a velar en todo momento pola legalidade do mesmo, temos que traballar nese sentido, vamos a ser exixentes medioambientalmente e mentras non hai proxecto, que non o hai, polo momento, non podemos manifestarnos de ningún outro xeito. Cando teñamos un proxecto, tal e como comprometemos o outro día no pleno municipal, faremos público para que todos e todas poidades coñecelo e telo en conta a hora de presentar as vossas valoracións ou facer aquilo que consideredes oportuno. En o Concello temos un compromiso cos veciños que é a transparencia. Nese sentido, seguimos traballando. Moitas gracias. Non sei a que lle tenho que dar paso, creo que a Tati, compañera da área de vicepresidente. Boas tardes a todas e a todos. Quería daros as grazas por estar hoxe aquí presentes. Gracias a Pili por a atención e por o recibimento hoxe no seu Concello e sobre todo tamén a xente de ADEGA que foi que nos trasladou esta IVA. Unha demanda social que está latente a día de hoxe, igual que outras situacións de xestión territorial. Nos recollemos un pouco esa iniciativa e intentamos apoiala desde o ámbito organizativo na coordinación e no financiamento. Esta é a primeira de unhas xornadas que temos pensado organizar a nivel comarcal tamén na Terra Clara, na comarca de Salera Marín, dado a situación de amenaza que temos de cara a xestión do territorio. Para nós é moi importante, sobre todo, como decía Pili, que haxa oportunidade de debatir o modelo que se pretende, neste caso dos xurdos, como nos contaron os ponentes. Se nos está trasladando a idea de que os xurdos son residuos e ao final é un recurso que temos que intentar saber gestionar e aproveitar. Eu acórdome hai 7 anos, no 2017, estuve nunha xornada de intercambio na escola, na oficina de extensión agraria de Nordrhein-Westfalia, en Alemania, dentro da formación de asesores rurales de Galicia. En Alemania xa levaban 10 anos fomentando políticas nas que as plantas de biogás se trataban de local. Eran pequenos proxectos sostibles nos que se xeraba enerxía, se vertía esa enerxía á rede e os residuos eran autosuficientes. Esa enerxía que suministraban as compañías eléctricas cobraban pola enerxía e servía para sufragar a súa factura. Entón, igual que Altri, igual que os modelos do poder ou servizo do capital, ao final temos que trasladar como sociedade, por eso estamos hoxe aquí, o modelo que queremos para o futuro. Ten que ser un modelo consensuado, ten que haber foros de debate e de discusión como este, e teñen que ser consensuados, non teñen que ser impostos. Por eso, daros as gracias outra vez por estar aquí, a todos os ponentes, que para nós é un orgullo que estemos todos aquí reunidos para poder despois haxa
un torno de debate de réplica e reiterar novamente no caso de Daniel, que está representando a DEGA, igual por resto de integrantes da Asociación de Defensa Ecolóxica de Galicia, o seu traballo e apoio a que estas jornadas se podan realizar. Gracias. Boa tarde, moitas gracias por lugar a todos os estades aquí. Esa é a parte importante do debate. Este pode decir que é un debate que é continuación do outro que se deu aquí antes, o 6 de setembro. Esperemos un pouquinho. Bueno, pois estaba dicindo que, antes de nada, moitas gracias a todos vos, que son esa parte importante do debate. Estaba dicindo que este é o resultado, este é o segundo debate que podríamos dizer así, dun que xa tivo lugar o pasado 16 de setembro aquí en Antas de Ulla, onde escoitamos un grupo Energogrupo presentar un preproxecto, un anteproxecto de planta de biometano para solucionar, dicen, un problema dos xurros. Bueno, pois esa é a pregunta que se plantea no cartel: se son os xurros un problema en sí, e de ser un problema, se as plantas de biometano son a solución acertada a ese problema, non? Agradecementos en primeiro lugar ao Concello de Antas de Ulla, que nos ten este local, a área de Diputación, a área de Rural da Diputación Provincial de Lugo, que entendeu que este era un debate importante que teníamos que dar entre todos, ecologistas incluídos, e eu sou a idea de que na agricultura, no modelo agrario tradicional, temos os ecologistas moitas leccións que aprender, e a iso vimos aquí tamén, para aprender, non vou a debatir máis nada. Gracias aos sindicatos agrarios e as asociacións agroganeiras que estades aquí presentes, bueno, non os vou citará despois aquí Sonia, e gracias a todos vos, e este quere ser un debate que ten que ter outra continuidade, un primeiro debate que nos leve a repensar, onde temos que repensar todos xuntos, onde nos pode levar ese camiño que parece que se quere andar, de levarnos a unha agrogandeiría sen terra. Temos que repensar eso, porque a veces xeneramos un problema que logo ben vamos a solucionar para crear máis problemas aí. O exemplo, e é moi disparo, xa o sei, é moi forzado a mellor, pero o exemplo da Dana de Valencia debemos facer repensar iso que estamos facendo hoxe. Os problemas da Dana de Valencia pois non veñen porque pasa unha presa ali non barranco, veñen porque se deixamos edificar no sitio onde se podía edificar, en zona inundada dese barranco, non? Bueno, pois aquí temos que plantear esa pregunta, repensar o que vamos a facer con isto que temos aquí. E quero dicir tamén que moitas veces o agrogandeiro leva culpas de contaminación que non ten, porque hai que estender as culpas tamén cando se fala de contaminación dos ríos, o que son as depuradoras de augas residuais, donde cando chove, por exemplo, eso funciona aberto, e aí tamén vai nitróxeno, e aí tamén vai o fósforo, que logo dá lugar a eutrofización. Bueno, non quero dicir máis nada, quero simplemente deixarle xa a que vai a ser a jefa deste debate, aquí a Sonia Manrique, para que conduce este debate da mellor forma posible e con colaboración de todos. Ao final, pois, a ver se entre todos somos capaces de quitar alguna conclusión sobre eso que decía, a donde nos pode conducir este modelo que hasta ahora non está implantado, pero leva camiño de agrogandeiría industrial sen terra, non? E, bueno, deixo a palabra para... moitas gracias a todos e seguimos no debate.
vaya por ser mucho calor, entonces quito una cazadora. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Estou super feliz, pero un pouco triste, porque esperaba que o aforo fose infinitamente máis grande, honestamente. Digo, o que sinto, porque eu intento falar desde o corazón, así, de enseñar na casa. A verdade é que buscamos incluso o día e a hora na que os gandeiros podían medio escaparse antes de fuxir ou antes de darlle de comer os becerriños, pero bueno, isto, como ben dixeron todos os anteriores, será o primeiro paso para seguir, non? Bueno, chamome Sonia Mareque, tocoume isto, non estou habituada a outras cousas, estas son. Quero puntualizar varias cousas. Primeiro, é unha auténtica honra que nun concello que non chegamos aos 2000 habitantes haxa un foro como este, porque o primeiro foro a nivel galego que se dá. Non sei se teño que repetir o dato. O primeiro, vale? Hai moitos a nivel estatal. Aquí o primeiro, xusto como ben nombrado a nosa alcaldesa, Centro Xeográfico de Galicia, Antas de Ulla. Vale, entonces, eso penso que tamén é de agradecer. Vale. Logo, aparte de todos os que estades aquí, que logo irei presentando membros dos sindicatos dunha asociación de elas, quero dar unhas gracias infinitas aos meus compañeiros dos grupos de traballo, porque senón, sin eles, isto non existía. Isto non está promovido polo Concello, está promovido, que só dixo o Pili moi correctamente, está promovido por a Vega, porque desde o día 16 de decembro non tivemos tempo material a formar a plataforma, porque ainda non pasaron 2 meses, pero este mes vai estar montada unha plataforma veciñal de Antas de Ulla e comarca, e vamos a loitar sí ou sí, con moita paz, segundo paz, terceiro paz e infinita unión, pero o noso non podemos malvendelo. Que veñan miles de empresas, damos a vendida, pero empresas que respeten, empresas que xeneren empleo, empresas as que cuidades, porque imaginade que a maior parte, o noso concello, a empresa máis grande é o concello, como dato, casi, e as outras están no polígono de Monterroso, porque nese momento non había polígono aquí. Entón, aquí son vendidas 45.500 empresas. E máis, hai un montón de pequenos autónomos que están traballando desde a súa casa, vendendo produtos. O sea, quero decir que temos un potencial que tela marinera. Vale? E digo como sinto, sin con maior respeto que me merece todas as persoas que estáis aquí. Jamás me falo, non vai a ser esta última, pero sí teño moitísimo ímpetu nas miñas palabras, porque é a primeira vez que me expoño públicamente. Vale? Porque me parece que temos algo tan valioso, que non me gustaría ter de volver a vivir en Santiago de Compostela, onde nací. Solo ir a visitar a miña familia, pero vivir onde estou vivindo, que é un auténtico lujo, xunto que a cantidad de proxectos. Ben, non me vou estender porque non teño nada que aportar, eu só veño a aprender, que teño infinita inquietude, e aquí estamos expertos, que por certo lles vou a cortar, porque o que quero que faledes vos. Que é eso del biogás? Que é eso de los purines? É residuo, non residuo? Hai legislación, non la hai? Que problema tengo? Como tengo que echarlo? Preguntar. É a primeira vez, podedes preguntar a boca aberta. Vale, entonces, ese é o diálogo, o debate, aprendemos de outros. E sin máis, vou a dar a un paso que fixo un colega, outro membro da plataforma, que temos xente superválida, vale, con vivenda aquí no noso concello e habitante de La Coruña, ou da Coruña, que fixe un vídeo con unha recopilación de todo o que se leva falado deste tema a nivel estatal, vale, e como era tan largo, porque eran casi 30 minutos, consideramos e pedimoslle por favor que o comprimira para poder escoitar todos 6 minutiños, que foi o que lle pasamos a todos os gandeiros e gandeiras para animalos a vir. Vale, entonces, escoitamos ese vídeo pequeniño de 6 minutos, presento os expertos e que falen eles.
Vale, muchísimas gracias. Son as macroplantas de biogás. Compatibles co rural? Estas son as opinións de alcaldes e veciños de concellos afectados por este tipo de plantas. Estas industrias no aparecen en los pueblos pequeños por azar ni por arte de magia. Entonces, ¿vienen buscando la horma de su zapato? Pues los pequeños, porque en nuestros ayuntamientos pues no tenemos un tejido asociativo ni tenemos un técnico que haga seguimiento de estos temas. Y aparte de eso, la población es una población mayor envejecida. Nosotros teníamos 222 habitantes cuando se instaló esta industria en el municipio y ahora tenemos 129. Hemos perdido más de un 40% de la población. Luego, no es cierto que fijen población. Luego dicen generan riqueza. Decir que esta planta de biogás está pagando al ayuntamiento 180 euros al año. Yo soy Mari José, soy la alcaldesa de Fuentespina. Aquí en Fuentespina no nos van a poner la granja ni la macroempresa, pero sí lo vamos a sufrir porque van a pasar todos los camiones, van a echar todos los olores para la zona de Fuentespina. Yo como alcaldesa de este pueblo lo que quiero es el bien de mis vecinos y no quiero que pongan ni macrogranjas, ni empresas de biogás, ni nada de esto, porque encima es que por aquí es el primer pueblo que van a pasar hacia Fuente el Césped y hacia Milagros y nos comemos toda la porquería, toda. Mi nombre es Gustavo y actualmente soy el alcalde de Fresnillo de las Dueñas. El caso que nos ocupa hoy, en un pasado cercano, se planteó en Fresnillo. La empresa, no directamente la empresa se dirigió al ayuntamiento, sino una inmobiliaria para informar de que estaban buscando unos terrenos. La empresa se puso en contacto con los propietarios de los terrenos y nosotros solicitamos un informe técnico de la propuesta que hacían. Y bueno, como se trata, como han dicho aquí, de una economía circular, una empresa de economía verde y demás, pues posiblemente todos los parabienes los iban a tener. Nosotros, con la información que ya teníamos de las dos partes, nos reunimos y el ayuntamiento, la corporación municipal, decidió, a la vista de lo que nosotros teníamos, rechazar y no apoyar el proyecto. Hola, buenas tardes. Soy Jessica Llerena, la alcaldesa de Fuente el Césped. Tanto yo como el pueblo estamos en contra. He seguido la voluntad del pueblo en que no quería esa planta de biogás y nosotros, la corporación municipal, también hemos seguido la voluntad del pueblo, que es no a esa creación de planta de biogás. ¿Todavía siguen insistiendo para que esa planta se instale aquí en su pueblo? Lo que es la empresa, sí, ellos siguen su curso en lo que es en la presentación de documentación a los departamentos que son como la Junta, lo del agua, es que no me acuerdo ahora el nombre. Entonces, nosotros reiteramos que es un no queremos la planta de biogás y entonces nosotros también hacemos nuestras alegaciones. Estamos en los pueblos, es que se asiente la población y con cosas así alrededor pues no van a querer, no vienen, es más, se van. Los vecinos cuentan con el respaldo del alcalde de Ribamontana Almonte, Joaquín Arco, quien también teme por la huella que pueda dejar la planta en los municipios colindantes y en los ganaderos. Esta planta les va a generar una obligación seguramente en un futuro por las leyes europeas que se están tratando ahora mismo de tener que vertir esta planta, obviamente con el consiguiente coste. Esto no ayuda, la forma de tramitar esta planta no ayuda al sector de la ganadería. Una granja de cerdos no se puede montar a X kilómetros de una población, pero resulta que con el tema de las plantas de biogás todavía no hay ninguna legislación. Necesitamos de una vez que haya una legislación vigente a nivel nacional para que estas cosas estén reguladas y se pongan donde realmente se tienen que poner. Que a nadie se le puede olvidar que este tipo de industria tiene una chimenea por donde se queman los excesos de gas y las derivaciones de gases muy tóxicos. ¿Esto tampoco contamina? Fui pionero con mi padre cuando a mí el Ayuntamiento de La Almunia me dice: ven aquí, haz una empresa de alimentación, pon puestos de trabajo, crea puestos de trabajo. Nosotros vinimos, trabajamos toda la vida y ahora nos están diciendo que por 17 puestos de trabajo que están creando allá arriba y se está enriqueciendo una empresa multinacional porque el ayuntamiento
no tiene narices a ganar nada, porque no es el que se aprovecha, sino la empresa multinacional, pues mire, nos está diciendo que muchas de las empresas de aquí sobramos porque no son compatibles. Hoy es un olor fétido, como si alguien se hubiera muerto y sale un olor, pero un olor nauseabundo que te da esta angustia. Y lo que más duele es que después se queda dentro de las casas. Un olor que se coge hasta la gola. Por la noche es que se ve cuando ellos mueven más, es un olor que se penetra la nariz. Donde vivimos huele muy mal, muy mal. Si sigue esto, aquí 2 días, en este pueblo tan pequeño, se va a desaparecer la gente. En épocas y en días en los que el olor es intenso, insoportable, además no los olores habituales a los que nosotros estamos habituados por ser un pueblo ganadero, son otros tipos de olores desde hace unos años, tras la instalación de una planta de biogás, pues que esos olores que nosotros notamos son diferentes y muy intensos, de tal manera que nos condiciona la vida cotidiana, desde tener que cerrar las puertas, las ventanas, tender la ropa en el interior, no poder sentarnos al fresco. Pero desde el año 2014-2015 que empezó a funcionar la planta de biogás, se suponía que esta planta se había construido con el objeto de acabar con esos malos olores a los que más o menos estábamos habituados en Campillo, pero lejos de evitar esos olores, se han intensificado muchísimo más. ¿Cómo ha cambiado ese olor? Pues es un olor distinto, olor químico, muy fuerte, muy fuerte, muy fuerte. Yo no puedo describir el olor, solamente digo que ayer pasé por la planta y a mí es que se me coge en la garganta, en la cabeza, te dan ganas de vomitar porque es tan intenso que es que resulta insoportable. Entonces, lo que necesitamos es apoyo, sobre todo del ayuntamiento, que se mueva y que haga cosas. Tanta planta junta, incluso en Guardo, que está aquí a 20 kilómetros, hay otra. Si se ponen todo este tipo de plantas hay que mantenerlas, y hay que mantenerlas aportando materia prima, y esa materia prima al final tiene que venir pues seguramente de fuera. E despois de escoitar aos veciños do rural, sigues querendo unha macroplanta de biogás. En Antas, a quen lle vas a facer caso? Pois, como supuestamente non é a localización aceitada, estiveron buscando noutras localizacións, xunto con persoas de Monterroso, que conocemos. Vaya, de Monterroso, non a queren ali, pero si a queren a 4 kilómetros, e andan buscando terrenos no noso concello, que tamén non pido porque non sei quen de pido. E en zonas como Castro de Amarante, penso que non debe ser o máis adecuado, por Santa Mariña. Vale, eso para que entendades por que nos juntamos. Estamos preocupados non, o siguiente, porque aquí notamos sin querer, e digo que a mal no corazón porque sigo confiando nas personas, maniobras macro, mega, ultra extrañas. Queredes que vos lo explico ou entendedes? Sí? O entendedes? Sí? Explico. Os terrenos son da Diputación, que estaban cedidos, por favor tenme que corregir a alcaldesa que está aquí, es moi importante e le agradecemos que esté. Corréjeme. Con eses terreos nos carreiros son da Diputación e foron solicitados polo Concello hai uns anos. Podían dispoñer o Concello hasta 2027, creo que entender. E agora nun pleno, porque sabemos porque acudiu xente, un dos puntos que se tratou nese pleno, como outros moitos, que é normal, porque a vida municipal, non? Foi que, por falta de cartos no Concello, non había viabilidade para eses terreos. Por tanto, se lle devolven a Diputación. Ben, dito isto, a Diputación de Lugo, que non teño o placer de conocer, pero vamos a asociación falar co señor Tomé, como asociación Antas constituída a finales deste mes, temos entendido, senón tamén o pode correxir Pili, que está en contra xunto con todos os partidos de Lugo
plataforma que se pretende tamén montar en Coeses, da que temos aquí representación por parte de NEL, que alégrame moitísimo que este en contra, porque non querrá todo isto e menos os cheiros na súa casa, pero que nós tampouco os queremos, que home, 45 kilómetros igual non te chegan a Lugo, pero a nós sí. Entonces, que medo temos? Que non sabemos se foi antes el huevo ou la gallina, pero hai algo raro, porque nesa evolución os que fomos ao Parlamento, a miña compañera Begoña máis eu, xunto cos de Coese, ali era como patio de colegio de yo tengo un coche, pues tú, yo dos, tú eres guapo, pues yo soy más. E o que se viña a debatir era que a Xunta iba a tratarse como un proxecto estratégico cando levantamos unha pedra e hai 40, se iso é estratégico, pues hai que cambiar o RAE. Na miña pequena humilde opinión, que me queda moito por aprender, eso non é estratégico, eso é unha seta, setas, levantamos pedras e hai setas. Entón, que pasa? Por que temos medo? Porque vemos que dende o Concello o non ten proxecto, lógicamente non ten por que decirnos nada, pero tamén notamos movimentos, porque vivimos, porque andamos cos cas paseando. Entonces, se a Deputación lle vende os terrenos como se hai preacordos con xente habitante de Antas de Ulla que tuvo que emigrar ou que non emigrou e está aquí e lle dá igual, claro, se son a Deputación tamén os vendo a empresa e monto a planta de biogás porque ni por Dios ni por lo demo a mí non me vai a aceptar. Ese é o medo que temos e que eu quero manifestar non o meu nombre, por favor, porque eu non son ninguén e ojalá estivera sentada, porque me gusta estar máis sentada que de pé. Pero isto é o que as 6 personas que levamos traballando si lle queremos decir a toda a corporación que gracias por vir e Pili, por favor, escoitanos. Porque vai pasar unha cousa. O centro xeográfico farase, vale? Pero aí a 10 kilómetros está Palas e a 25 está Larín. E aí tamén queren poñer plantas, que casualidade, biometano tamén debe de ser, coño, vou a meter accións en biometano e deixar de traballar. Entón, como xa temos unha super mega rede social creada por Altri, plataformas vivas, Palas vivo, Arzúa viva, Melide vivo, Antas viva e non sei cuantos vivos, pois montaremos e vivo segunda parte con millóns de fins, primeiro este que hai que abordar do biogás e despois traer proxectos porque sei que os hai de verdad super interesantes, nada máis que son unha plomizo. Sin hablar ningún de la resposta ni de polemizar ni moitísimo menos. Eu creo que é importante porque o repetimos moitas veces, pero insisto, eu teño unha cuestión clara que é a transparencia, non? Preciso pedirme que vos escoitovos, escoiteivos sempre, abrimos as portas do que faga falta, sin ningún problema. Por lo tanto, eu creo que é importante para que se entenda ben o momento actual aí. Efectivamente, o Concello de Antas de Ulla pediu fai 2 anos e pico a cesión duns terreos que tiña a Diputación entre Antas e os Carreiros para a construcción dun polígono industrial ou agroforestal. Naquel momento, a Deputación de Lugo cedeulles, non éramos esta corporación, era a corporación anterior, e esta corporación non o recibiu. A cesión era por 5 anos. Nos, o ano pasado, cando o secretario que tiñamos no Concello advertiu que estes terreos estaban sen recibir, nos dixo que era o paso seguinte, como a cesión, recepción de terreos, e nos recibimos os terreos. E mantivemos, tal como comentei outro día no pleno, ademais, 2 reunións na Xunta de Galicia para pedir información sobre a posibilidade para o desarrollo de suelo industrial, que era a pretensión que houve dende que existía a Suplusa, que foi que adquiriu eses terreos, ata o día de hoxe, creo que compartida por muitísimos veciños de Antas de Ulla. Cando o secretario nos dixo que o trámite legal que había que facer era a recepción de terreos, pois levamos a hacer un ano pasado, recibímolos. E agora, con absoluta transparencia, porque non hai nada que ocultar,
A empresa que veu a presentar esa planta, modelo de planta, que non un proxecto, un modelo de planta de biogás para Antas de Ulla, se puxo en contacto coa Deputación amosándolle interés nesas parcelas. E a Deputación fainos unha pregunta como concello: se nos próximos anos vamos a desarrollar algo, porque se vamos a desarrollar algo, evidentemente non hai nada que dicir, pero a realidade é que temos que dicir que non, porque non temos capacidade económica para facelo. Motivos varios. O máis forte é unha deuda grande que ten o Concello e que temos que asumir. Por lo tanto, non podemos facelo. Nas reunións que mantivemos na Xunta de Galicia quixemos saber posibilidades de financiación para o suelo industrial. Convocatorias ordinarias que salen ano tras ano e que non se poden encauzar en 2 anos o desarrollo do polígono industrial, porque con 150.000 euros o ano que podemos recabar máis a aportación do Concello, incluída neses 150.000 euros, non temos capacidade para desenvolver o suelo industrial. Por lo tanto, como Concello, o que facemos é poñer en coñecemento da Deputación de Lugo que neste momento e a curto plazo, nos anos que quedan, non podemos, e engadimos que se podemos solicitaremos de novo, porque nós non sabemos se vamos a ter capacidade ou non, ou vai haber outra corporación que o queira facer ou non dentro de uns anos. Pero a nós tocounos esta realidade, que é a que esa mesma empresa que se puxo en contacto coa Deputación, que é a que veo aquí, dende a Deputación nos deron traslado. A documentación estaba para ver no pleno, non hai nada que esconder tampouco da carta que enviaron á Deputación. Non sei o que temos, esa solicitude e a toma de coñecemento no pleno de que non temos capacidade económica para desarrollar suelo industrial do Concello nos próximos 2 anos. Por lo tanto, previo estes terreos nos que levamos desde os anos non recordo sin facer absolutamente nada, por lo tanto, efectos municipais, eso non cambiou demasiado. Con respecto a todo o demais, insisto, o día que este Concello, mentras nós esteñamos aí, teña coñecemento do proxecto, vai a ser público, porque o dereito a coñecelo é de todos e de todas as veciñas deste Concello. E logo veremos. Sei que o presentan, porque tampouco sabemos, por eso a mí, o de vemos maniobras, eu non teño nada con el caso, de preguntar as veces que queirades, con total transparencia, claro, pero entende que teña... perdón. No, pero é que me dá igual, Sonia, eu quero ser clara, sempre o fun, e sempre o serei, o meu compromiso coa transparencia, non te imaginas ata onde chega, pero eu sí, sin afán de debatir, sin oscurantismo, o que poida facer os demais, eu teño moi claro o que fago, o que creo e o que defendo, que é Antas de Ulla. Con transparencia, poderá gustar máis ou menos, pero é o que fago. Vale, moitas gracias. Nada, simplemente unha cousa, non hai proxecto, pero simplemente vamos a ter unha reunión contigo e se queres, a que estás diante de tanta xente, sería importante que expresaras, porque dixeches, se ven o proxecto vamos a analizar. Aí, hai alcaldes que dixeron que foron o peor que lle trouxeron o seu povo despois de analizarlo, despois de analizarlo. Entón, hai povos que xa acabo, un momento, hai povos, hai povos como os veciños que xa non tuvemos que chapar de 7:30 a 12 da noite unha charla e preocuparse, porque non traballamos na política, gracias a Dios, e preocuparse xa non sei que decir, a preocuparse por todo isto, e esos alcaldes dixeron non, gracias, recolle o proxecto, pero este proxecto como non o quero. Por supuesto que gracias, Pili, por contestar a nivel de todos, porque cando dixen movimentos extraños surge do mal no corazón, que son de xente que non é de Antas, en menos da corporación, pero que vos conocedes, home, non son eu daqui, e máis vos tuve que conocer. O sea que... Ben, dou a benvida, vamos allá. Vale, vamos a presentar, vale, o primeiro que vai a falar, un home moi majo, que sabe moito deste tema, pero lle temos que aportar, que se chama Xoan Castro.
vale, que é diseñeiro agrónomo e investigador do Centro de Investigacións de Abegondo e que sabe, pois eso, moito desto. Vale. Hola, que tal? Bueno, moitas gracias por citarme. Eu xa sempre me apunto a calquer cousa que teña que ver cos gandeiros. E por iso quero saber cantos gandeiros hai aquí, por favor, que levanten a mano. Hombre, ali veo a xente coñecida. Pero que... nada máis. E os demais... Que decepción, non veño por os gandeiros, os demais... Bueno... A ver, claro, hai moitas cousas que se non sodes gandeiros non vades a entender. Hai familiares que van a falar cos gandeiros, moi ben. Bueno, eu... Silencio, por favor. Eu quero saber se pensades que as plantas de biogás son algo importante ou interesante para os gandeiros, que veñen a solucionar problemas e que van a traer riqueza a comarca ou a concello. Quen cree eso? Porque me gustaría falar con él. Nadie. Machocha a alcaldesa. Está por aquí. Ai, que tengo un compromiso. Bueno, pues decir yo tamén a parte dos familiares e dos gandeiros a alcaldesa. Si non ten ningún valor para os gandeiros, sabedes que sin xurro isto non funciona. Vale? A disculpa destes negocios especulativos é botarlle a culpa aos gandeiros da contaminación e para ter unha xustificación cara a sociedade urbanita de que contaminamos as vacas co metano e non contaminan os coches nin o contaminan os avións, vale? E aí falo de Repsol, falo de Naturgy. Eu falei con eles e lles dixen que non tiñan ni puñetera idea do que estaban falando. Do campo non sabía nada. Temos casos de ruínas, como de Biogastur en Asturias, verdad? A planta máis moderna do mundo mundial, ao final foi un fracaso e tuvo que apandar os gandeiros de Clas. Entón, que coño nos están vendendo aquí? Non van a solucionar ningún problema. Aquí en Antas non hai ningún problema, sino que Antas é un exemplo de gandería ligada á terra. Galicia, o comentaba outro día cos gandeiros en Palas. É ecolóxico que os gandos estén ligados á terra, porque a economía é circular. Os galegos sabemos disso. O que pasa que cada vez estamos indo a un modelo, como dixo xa mismo, e me alegro de que estén grupos ecologistas como ADEGA, que eu me considero ecologista, pero tamén me considero defensor dos intereses dos gandeiros porque levo toda a vida volcado a esta labor, os que me coñecedes. Le dicía a verdade, digo que lle pode interesar ou non os gandeiros. Isto non lles interesa aos gandeiros. Isto lles interesa a unhas empresas que queren lavar a cara, que son Repsol, Naturgy, incluso Reganosa, que viña comentando. O sea que está Reganosa traendo gas ruso. Reganosa. Señores, está entrando en Galicia, non? Gas ruso. O negocio non mira colores ni mira nada. O que pasa é que é moi triste que utilice e necesita por eso decir mentiras como que se vai a prohibir o político. Aquí dixeron, creo que unha mentira gordísima. É verdad que dixeron que iba a Unión Europea a prohibir votar o político? Non o dixo, que dixo usted? Aquí dixo o señor
Que dixo entonces? Que dixeron? É unha presa hospitei. É unha presa hospitei. Eso é mentira. É mentira. Mentira! Non sei se teño que decirlo máis claro. Non se pode mentir aos gandeiros. Eso é mentira. O purín é un recurso. O purín é un abono. Entonces, eso, por favor, non vos deixedes engañar por mentirosos. O purín nunca foi en Galicia, por eso non temos problemas de nitratos. E somos a única comunidade xunto con Asturias e Cantabria que non temos problemas de nitratos. Donde teñen problemas de nitratos, sabedes? Na gandería intensiva desligada da terra. Aragón, Cataluña, Murcia. En Galicia non temos ningún problema de nitratos, a non ser que a administración consiga crear un problema por deixar meter granxas onde non hai terra. Pero por ahora o purín é un recurso. O que sobra o abono químico, si deixáramos de botar o abono químico e gestionáramos ben o recurso que temos nas granxas, economía circular, podríamos prescindir nada máis e nada menos que de 100 plantas de biogás, porque Fertiberia consume gas, sea ruso, sea donde sea, veña do carallo, pero consume gas natural, e ese está o negocio. Vender abonos químicos que consumen enerxía fósil. Ese é o negocio. E nos din, por eso, para que hagamos negocio, que o purín é un residuo. Calquer gandeiro que teña un mínimo de coñecemento, e aí vexo moi orgulloso xente nova que estuvemos falando deste tema, sabe que o purín é un abono que se o aplicas correctamente na época é mellor incluso que os abonos químicos, porque os abonos químicos primeiro consumen unha gran cantidad de enerxía na súa fabricación, gas natural. E o xurro non é máis que reciclar o que a vaca comeu. Unha parte vai ao leite, se de carne unha parte vai a carne, pero o resto vai nas bostas e na orina. E o que comen as vacas é algo natural, é algo que podíamos comer nós, porque senón xa vedes que está moi controlado a alimentación do gando. Casi máis controlado do que comemos nós. Entón, que non veñen con contos, por favor. Vostede creo que ten algunha dúbida sobre o tema. Creo que é o único que está dicindo algo. Pero eu non dixen que sea mentira, eu claro que digo que mentira, pero que dixeron que era que se iba a prohibir. Sí que lo dixeron. O dixeron sí ou non? Sí ou non? Entonces somos mentirosos. Me entende vostede ahora o que quero decir? Porque é moi importante. Porque non veño aquí decir mentiras. Si estou dicindo algo mentira, que alguén levanta a mão. Pero, por favor, non vos deixedes facer os tontos, porque están levando ao rural convertindo un vertedoiro. As plantas de biogás, o negocio non está nos purins, porque o purín non funciona se non se lle aplica unha serie de residuos como os lodos de depurador. Vades a perder, non vades a saber o que entra nesa planta, porque é unha planta industrial de tratamento de residuos, e aí entra calquer residuo, vale? Lodos de depuradora e outro tipo de residuos que levan metais pesados e outra serie de porquerías que veñen da cidade ou veñen de calquer sitio. Eso non podemos. Os gandeiros, o decía outro día, a gandería familiar conserva o mellor patrimonio que hai, a terra. A terra non é un vertedoiro. Non sei se querías comentar algo sobre as mentiras. No, cando se falou de que vai comunicar a menos hai.
que ver a línea con vacún de beca. Vale, vamos a ver, estou falando aquí estou falando de Antas de Ulla, do Lugo. Exemplo, delegación. E que pasa en Core, por exemplo? É gandería ligada a terra? Entonces, que me estás dicindo? Falso de Galicia. De Galicia. Muchachos de Galicia. Eu veño a falar con gandeiros de carne, de leite, incluso de porcino, que a veces complementan o abono químico, non fai falta abono químico. Unha pregunta que non ten maior que claro. Sobra xurro? E sobra xurro alguén? Falta. Pero decido forte, porque hai xente que está dicindo que sobra o xurro. Se sobrara o xurro, non se compraría abono químico. A fertiberia, por exemplo, non sei se alguén hai aquí un compañero de fertiberia, un agrónomo como a mí, que hai que vender, pero bueno, realmente hai que vender o que se necesita. O que non se pode dicir é que non vale o que hai na casa para vender o ben. Eso é fraude. Bueno, non sei, despois se queredes facer algunha pregunta, non? Logo vamos a debatir para que vayan falando todos. Debatir non te suba. Eres máquinas, gracias. Non sei se quedan dúbidas, pero bueno. Pero non por as máquinas. Disculpade porque o tempo é ouro. Eu estou me excedendo e non. Teño que ser mandada e guiada, e vou non ser. Entón, agora vou a dar paso, teño cartaz, vou a dar paso a Xulio Fernández, que é coordinador do sector lácteo do sindicato Labrego. Entón, vai a falar el, logo sucesivamente van falar os outros, vale, e logo ir anotando todas as dúbidas que tedes, que van a ser super como escoitar que necesitades churros, para preguntar. Vale, gracias. Gracias, Sonia, gracias a todos os xoneses e demais veciños da Ulloa e da máis sala da Ulloa que vides e que os interesados por este problema que é o que temos. Eu, se me permitides, quería apoiarme nunhas diapositivas que se vai ver que fixen sobre o fondo blanco. Como ben dixo Sonia, eu son do sindicato Labrego, non me gusta o ministro de Carrizo, pero dixo no que era, unha persoa que traballa para axudar as labregas e os labregos, pertence ao sindicato Labrego Galego. O sindicato Labrego Galego é unha organización que leva 52 anos traballando na defensa dos intereses das granxas pequenas e familiares, promovendo a soberanía alimentaria e as prácticas sostibles. O que nos trae hoxe aquí é o tema da planta de biogás. A planta de biogás que veunos a presentar hai unhas semanas, hai un par de meses, esta empresa que é CCCN Group, que pretende instalar en Antas de Ulla, pero tamén, como eles comentaron, en Palas de Rei e na Lodeza, unha planta de biometano. Eu creo que hai que coñecer, eles viñeron e presentáronse, pero creo que hai que coñecer un pouquinho a empresa, e como mínimo saber que é unha empresa que ten capital, pois, dende español, estadounidense, holandés, israelí e ucraniano. Unha empresa que ata fai pouco
pois non tiña un capital mínimo, fixo a ampliación de capital e tiña un socio. Non, eso penso que non é necesario, simplemente calquera que pode entrar á página web, ten esta información aí e poderá consultala. Como ben decía antes Joan, viñeron e dixeron mentiras, algunhas saíron na prensa. Por exemplo, aquí todos estades dicindo que non vos sobra purín, e sen embargo eles dixeron que os gandeiros demandan solucións para desfacerse do purín. Tamén dixeron que a Unión Europea iba a prohibir botar purín. Bueno, eu, se me permitides, despois comentarei que normativa hai e como afecta, pero para nada, como se dixo aquí, para nada se vai a prohibir botar o purín. O que van é tentar complicarlo a vida, porque se veñen este tipo de instalacións e de industrias van a querer secuestrar o vosso purín porque é a súa materia prima e van a necesitalo. Por tanto, se non lle lo dades, pois terán que ir a outros produtos. Igual é a porta de entrada deses produtos aquí na Ulloa, xa de que dixeron que non. O esterco para os que tedes granxas pois é unha fonte de fertilización necesaria para conseguir a alimentación do vosso gando e para conseguir que a explotación sexa rentable. Senón, teríades que ir a mercar abono de síntese de orixe de hidrocarburos e co seguinte coste económico e posible falta de viabilidade para moitas. Temos problema de purins. Eu tamén me centro en Antas e na Ulloa, se queredes, por proximidade, xa que é onde se pretende esta planta. Bueno, tendo en conta a normativa, e isto todo é moi cuestionable, pode decir que é moitísimo menos, unha carga gandeira de 2 UGMs por hectárea, que en Antas de Ulla cumprese casi prácticamente todas as explotacións, é moitísimo inferior, pois teríamos 52 metros cúbicos de purín ao ano, e tendo en conta, xa me vou a números excesivos de 3 kg de nitróxeno por metro cúbico, pois iremos a 156. A directiva de nitratos, poñendo o límite de 170, estaríamos dentro. E se repartimos a superficie agraria útil que hai en Antas de Ulla, pois tamén nos darían as contas perfectamente. Entón, se hai un problema cos purins, se realmente houbera, de quen é a culpa? Porque ten que pagar as ganderías que teñen equilibrada a terra coa carga gandeira? O caso galego, isto tamén hai que poñer o foco, é unha anomalía en Europa. É dicir, en Europa o normal é que a carga e a superficie agraria útil se chegue ao 40%, 50% nalgúnas regións. En Galicia non superamos o 21%, Antas de Ulla aproxímase ao andar por 29%. O cal estaríamos un pouquinho por riba da media galega, pero ainda así sí que pode haber un problema de superficie agraria útil. De quen é a culpa de que digamos, estamos na metade da superficie agraria útil que deberíamos ter? É que iso pode ocasionar que sí, que haxa unha concentración, se siguen medrando as granxas, se siga aumentando o purín, que haxa unha concentración de purins en determinadas zonas nas que escasea a terra. Bueno, pois o abandono das terras, por falta de relevo, por falta de atractivo, por baixa rendibilidade, pola burocracia que non atrae a que se instala xente, papelero, pero pola forestación ilegal como eucalipto. E iso védelo como ven entrando cada ano máis e máis e máis, e en prados, en leiras e en zonas nos que a moratoria prohibía impunemente. Vale, quen se beneficia disto? Pois a industria que consume eucalipto, CEFIX, Serenal, Alpi, moitas máis. Ao reducirse a superficie agraria útil, concentrarse as granxas, os impactos ambientais e a normativa favorece a producción de outro tipo de industrias, por exemplo, o negocio do biometano. Debe Antas sufrir as consecuencias dunha gandería industrial ou sin base territorial, é dicir, que nos obriguen a tomar determinadas medidas, a aceptar determinada normativa, debemos pagar en Antas de Ulla que cumplimos perfectamente de sobras e non hai problema? Pois eu creo que non, o sindicato laboral creemos que non. Antas de Ulla reúne as condicións para unha planta de biometano, é dicir, hai materia prima suficiente? Non, xa vimos que non, nin na Ulloa. Ten unha rede gasística próxima que lle faga interesante isto? Pois
tampouco existe unha rede gasística, e os mesmos expoñían que terían que desplazar en cisternas ata un punto que lles admitiran. Existen instalacións industriais adaptadas á poboación, é dicir, existe unha zona industrial en Antas de Ulla, un polígono industrial que este va afastado das vivendas, que non cause molestias, nin problemas, nin perxuízo para a saúde? Pois non, tampouco. Entón, por que Antas de Ulla ten que atraer un tipo de instalación que non se adapta para nada e que terá que ocasionar outro tipo de gastos, contaminación, de transporte e outros problemas que en principio nos negan? Mirade, o problema das letras da vida non se ven, pero pon as vacas caen no Ioba. Vacas adultas en Antas de Ulla, 2.371. Se contamos todos os bovinos serían 4.015. En Monterroso, vacas adultas 4.624 e en Palos de Rei 7.240. Antas de Ulla é o concello do Ioba que menos vacas ten. Coas granxas, o mesmo. Antas ten 123 granxas, Monterroso 156, para os 241. Antas é a que menos granxas ten. Non é a que ten o problema. Non ten lógica que veña para aquí esta planta. A parte do que dicíamos, o pudín non sobra a ninguén. Pero que ainda por riba, ainda se lles compráramos o discurso, que non o facemos, non encaixa, si hai cousas moi raras. Cal é a postura do Sindicato Labrego a este respecto? Bueno, consideramos que a Administración debería promover unha gandería sostible, equilibrando o número de animais coa terra disponible en lugar de investir en proxectos que retiran fondos públicos significativos. Estes proxectos requieren fondos públicos, dixeron que iban vir sin subvencións. Pero non é verdade, é mentira. Todos os proxectos, todo este tipo de proxectos exprimen a máquina das subvencións e estes non van a ser menos. E se los dan, que hai fondos para este tipo de iniciativas, van a acolleros. Unha das principais preocupacións é o impacto ambiental para nós, o económico asociado ao transporte de xurros cara estas macroplantas. O traslado de xurros incrementa a pegada de carbono e os custos, cuestionando a viabilidade destas instalacións. Tamén advertimos sobre posibles problemas técnicos, por exemplo, o que pasou, falaba Xoanda do que pasou na de Navia, pero o que pasou no 2014 na de Sarriá ao Ourense, que en canto se acabaron os cartos, a planta non foi viable e pechou. Que vai a pasar se derivamos todos os purins que neste tipo de instalacións e en determinado momento empezan a caer por falta de fondos? Que facemos despois cando as granxas estén convertidas noutro tipo de cousas que dependan dese tipo de instalacións? Pois teremos un problema. No Sindicato Labrego defendemos unha gandería máis vencellada á terra, onde os xurros se xestionen de maneira sostible nas propias granxas, evitando a dependencia de macroplantas que poden non ser viables nin beneficiosas para o sector agrario galego. A postura crítica fronte a solucións tecnolóxicas que non abordan as causas estruturais das crisis ambientais e sociais. É dicir, por que temos que buscar problemas aos gandeiros en vez de solucionar o problema en orixe? Estamos creando máis problemas, non estamos solucionando. Os modelos extractivistas e o sistema agroalimentario industrial son os principais responsables da perda de biodiversidade e a crise climática. Xeramos problemas como a desertificación, a contaminación masiva e o acaparamento de terras e auga para proxectos extractivistas, destruindo as formas de sustrato das comunidades locais. Non podemos apoiar prácticas enerxéticas que non respecten os coñecementos tradicionais, a biodiversidade e que non dependan de solucións industriais que poden perpetuar a injustiza social e ambiental. Alternativas que fortalezan a autonomía das comunidades labregas e a protección dos bens comuns e a implementación de prácticas agroecolóxicas que contribuan á saúde dos ecosistemas e á soberanía alimentaria global. E así os puxemos há 15 días no Foro Labrego de Agroecoloxía aquí en Antas, e moitos de vos que participastes do debate e vimos como era isto o que manifestaba a xente. Que papel ten a Administración nisto? Ten moito, é dicir, hai unha normativa europea, é dicir, coa excusa da Directiva Marco de Nitratos, a Directiva Marco da Auga e tal, o que se pretende é facer un uso sostible da fertilización, que as explotacións sexan máis rendibles en canto ao uso deste tipo de fertilización, pero ao mesmo tempo que mitiguemos o impacto que teñen estes fertilizantes na auga e no medio ambiente.
Isto leva dentro do ano 91 esta directiva. O Ministerio de Agricultura sacou, apenas por fin de 2020, un Real Decreto 1051/2022 de 27 de decembro. Este é o famoso decreto de Purins que tanto os afecta aos que tedes granxas, polo cal se prohibiu, con efectos do 1 de xaneiro de 2024, o uso do plato en abanico cara arriba. E está vigente. O que pasa que, ainda agora, recentemente, en xaneiro, saiu unha modificación, unha proposta de modificación froito das protestas que fai justamente un ano, todo o Estado e aquí tamén. Entón, prestar atención a él, apoiar e facer forza cando se vos chame para tentar presionar para que cambien as cousas, porque disto sí que depende moito da viabilidade económica das vosas granxas, de non ter que gastar en maquinaria e en infraestructuras excesivas que inviabilizarían as vosas granxas pequenas, sobre todo as pequenas, porque as granxas van poder afrontar este gasto. E a Consellería de Medio Rural que ten o deber de facer cumprir e adaptar estas excepcións. Falamos un pouco da directiva de nitratos, a restricción sobre a cantidade e o momento de aplicación de purines e fertilizantes, o decreto 1051, o famoso decreto de nutrición de solos, que proíbe o uso do plato de purín, salvo no caso das pendentes superiores ao 10%, e salvo que máis do 50% da superficie da vosa explotación supere ese 50%, ese 10% dependente, co cal o resto de parcelas quedarían exceptuadas tamén. Ou ese é de nitratos. Se buscas en calquer navegador directiva de nitratos, hai máis, está a directiva marco da auga tamén. No que dicía o decreto de nutrición de solos, que é o español, había outro motivo polo cal non habería obriga digamos, non habería prohibición do uso de plato, que sería que a granxa tuvera menos de 2 hectáreas. Aquí houve polémica, interpretación, nós vendo o sindicato la Reu en un primeiro momento fixemos unha consulta por escrito ao Ministerio para que nos dixera cal era a interpretación correcta e confirmaron que era explotación de menos de 2 hectáreas e non recintos de menos de 2 hectáreas. O cal, explotacións de menos de 2 hectáreas son de outro tipo, son explotacións probablemente moi importantes de autoconsumo, pero non son as explotacións habituais das que poida vivir unha persoa e sacar os ingresos decentes. Tamén ten dereito a existir. Despois, en canto ao uso de esterquetal, tamén hai obriga de enterralo. Isto está en modificación actualmente, pero que saibades que hai determinada normativa que sí que vos afecta. E soeramos moito cambio de facer a PAC o tema das prácticas, das boas prácticas ambientais, e isto está recollido na decadencia que se refire a fertilización sostible e ao cumprimento de determinadas normas que van relacionadas con este decreto, como pode ser ter un plan de abonado ou un asesoramento técnico sobre isto, que actualmente está en proceso de modificación, pero coa proposta que hai, entraría para as granxas inferiores a 50 hectáreas, por exemplo, entraría en setembro de 2026 e para as outras en setembro de 2025. Está aí. Ben, non vos vou entrar co plan de abonado porque hai poucas granxas, pero iso, que saibades unha cousa, hai outra burocracia que hai derivado outra normativa que están impuñendo as granxas, que é o tema de caderno de explotación. Nisto do plan de abonado e na recollida de tal, vai haber un caderno de fertilización dentro do caderno de explotación, que será digital. O panorama que temos é de titulares envellecidos, cando máis do 75% dos titulares superan os 55 anos, e entre os que agora mesmo xa deberían estar en tempo de absoluto desconto superior aos 65 anos, non hai ningún 5% de relevo.
Vale, sigo que isto xa o falamos. Bueno, en canto a modificación que hai proposta para o decreto de nutrición dos solos, que saibades que o que saia, se hai un cumprimento, digamos que con carácter retroactivo, quedaría sin efecto. Hai unha nova proposta, xa vos lo contei, que fixo a Xunta a este respecto. Bueno, pois a Xunta, desde que se soubo que viña o decreto de nutrición de solos, en vez de buscar unha solución e propoñer, aí o que está en todos os medios moi corrido por aí é que o plato invertido. Na nova proposta non se cita, nin se menciona, nin se fai referencia ninguna ao plato invertido. Por tanto, debe ser unha das excepcións que a Xunta lle propoña ao Ministerio, desas que están fora do anexo 5, bueno, que a Xunta ten que propoñer, se considera que se reducen as emisións de nitróxeno co plato invertido, debe propoñelo. E está sin facer, pero que a Xunta durante todos estes anos non fixo máis que prorrogar a entrada en vigor destas normas. Estivo ben porque quedastes como estabades, pero teme que agora chegou o tempo fin, que non hai máis prórroga, e están os deberes sin facer. Entón, a Xunta tamén fixo outra cousa, un plan para encher todo Galicia de plantas de biogás, sónanos. O que pasa é que agora viñan as industrias, as empresas privadas elas solas aquí. Pero a Xunta tiña un plan para 19 plantas de pretratamento de xurros, 5 grandes plantas de biogás, unha en cada provincia e unha moi potente en Legán, en Xustela, e é impulsada por, ou apoiada por, Reganosa Nato e Ría Resol, e este proxecto pretendía copiar 146 millóns de euros dos fondos Next Generation. Nos alegamos contra o decreto de nutrición de solos que vos estive comentando. As granxas poden facer cousas para mitigar o efecto do nitrato do purín. Hai determinadas prácticas que se poden facer nas granxas, pero fan falta cartos para afrontarlas. Por exemplo, nas fosas de purín ben dimensionadas, separación de líquido de sólido. Ben, isto todo faise con cartos na Unión Europea, que regula a Xunta e que distribuye, é dicir, a quen é como se dan. Bueno, para o período 24-27 hai unha partida de 67 millóns de euros que se dan a granxas para a incorporación de novos mozos, para plans de mellora, que son estes que se destinan a facer obras nas granxas, e mitigación ao cambio climático. Só en 2024 xa se consumiron 25 millóns deses 67, co cal quedarían para o resto do período 10 por ano. E ainda así, este ano os cantos non chegaron porque quedaron de 704, solamente se concederon 180, por exemplo, plans de mellora. Solamente 30 granxas xa consumiron 9 millóns de euros porque optaron a 300.000. É dicir, habrá que ver se hai que dar 300.000 a determinados proxectos ou hai que repartir entre outro tipo de obras máis pequenas a todas as granxas para que non se queden obsoletas e queren invertir en melloras destas que poidan mitigar o impacto de... Que modelo nos interesa? Bueno, pois temos que ver se nos interesa un modelo de granxas máis pequenas e equilibradas co ambiente ou proxectos industriais como Alpe, por exemplo, que tamén opta 250 millóns de euros en un 67 en 5 anos de... Queremos isto, pois, por lo que se pode ver, na comarca do Ulloa é o lugar menos interesante, porque é suficiente materia prima. Outra cousa é que Antas de Ulla é o lugar menos interesante, porque os veciños non queren a planta, e isto tamén se debería ter moi en conta. De gracias. Me da muchísima rabia cando un ten preparado os dicho ou as súas cousas ter que parar dentro do corazón porque eso é todo o que sei, pero por iso vamos despois a traer debate, vale? Porque así ides máis concretamente a preguntar, pero bueno, como vedes é un lujazo ter xente experta,
xente que nos informe, non? Entón, agora, vou dar paso seguinte, parece aceitado, e casi como a improvisación forma parte da miña vida e da vida de todos, penso, suben xa todos, vale, na que vai falando un a un, senón, vale, entón suben todos e despois ao final, si que aí entraredes ir anotando preguntas e cuestión, entón eu vos paso o micro e falades, vale, sí, entón agora vamos a dar o paso, subide, vamos a dar o paso de falar a Elías Somoza Regueiro, que é responsable da área de gandería de Fruga, vale, que é este home que está aquí. Vou dar o micro a él, van a ir sentando e despois cada un se vai presentando, vale? E aproveito tamén que me esqueza dúas cousas. Unha, gritastedes por aí que non hai problemas de surro ou carna negro. Entonces, outra pregunta que vai salir no debate, se non fago a eu, que séntome que teño moitas ganas de sentarme, é, se non hai materia prima, que van traer? Porque o que sí que vin que van traer vai ser lomos de depuradora, como en Coeses, restos de matadoiro, como en Coeses, restos de leiteira, como en Coeses. Entonces, pois vamos a ser un gran vertedoiro no centro xeográfico de Galicia. Vale, entonces, eso é unha cosa a tener en conta, porque hai xente que cree que se non hai surros, o mellor inventan os surros, non se inventan. Vai haber materia prima que eles desaquen. Vale, entón, eso é outra cousa que vai a estar o meu compañeiro, logo sí que quero presentar, os meus compañeros que tanto me axudaron. Xosé Luis Feas, que todos conocedes, vai a estar, por si alguén, libremente, por favor, libremente se quere facer socio da plataforma veciñal. Na plataforma veciñal vai por diante, vale, que é 100% apartidista. Tan pronto se esa partidista, voume o meu concello de Santiago de Compostela, sobre diante. Entón, é veciñal de toda a comarca, primeiro reto biogás, e o resto do que nos veña negativo ou moito que é positivo. Entón, vai ser el, e máis o resto, vale, os que, se nos queredes facer socios, simplemente nome, apelidos, DNI, dirección e correo electrónico, que xa hai moitos que se fixeron socios. Vale, moitas gracias. En primeiro lugar, represento a Federación Rural Galega, o meu nome é Elías Somoza e son gandeiro de Bacón de Leite da comarca de Sarria. É dicir, eu moitos anos adicado a gandeiría, que desde logo xa estou moi acostumbrado que un ano tras outra, unha planta tras outra, sempre se nos empeza a culpar os gandeiros e que somos os grandes contaminadores deste país. É dicir, normativas de purines, normativas de nitratos, non sei cantas normativas hai que exercer, pero realmente non somos os causantes de gran parte de todos os problemas de contaminación, de emisións que se producen a día de hoxe. Quero deixar moi claro un dato, non? Que sempre se me acordarán. Os acordábamos cando foi aqueles tristes datos da pandemia do ano 2020, que baixaran as emisións unha salvaxada. Pois a gandería seguiu funcionando igual, seguimos producindo leite igual, seguimos producindo carne igual, seguimos botando xurros igual, que botábamos sempre, non? E desde logo non foi, resultou ben claro que nós non éramos os causantes de tal grado de emisións que se estaba dando. Evidentemente, isto non se fai única e exclusivamente por datos científicos e técnicos. Tras desto sempre hai uns intereses económicos que condicionan todo isto. Falamos aquí da planta de biogás. Por que se fala da necesidade de plantas de biogás? Porque hai uns intereses económicos detrás. Detrás deses intereses económicos están as grandes empresas con seus directivos que están unidos 35 e todos sabemos de onde ven o tema. Evidentemente, eles queren ter uns grandes beneficios para que as súas accións ao final de ano teñan uns resultados económicos que poden enriquecer a numerosos especuladores nestes momentos. Quero deixar claro que, evidentemente, o tema do xuro non é para nada un problema neste instante, especialmente na gandería do vacuno. Todo o contrario. Se vos fijades, eu falo con moitos gandeiros diaría e non fai moito tempo me decía unha gandeira de vacún de carne unha frase que me quedou moi grabada. Non podo ter as vacas todos os días fora, porque necesito algún purín, se non vou que vou abonar as miñas fincas. Se esas vacas todos os días ven na cuadra, evidentemente
é dicir, que vai xerar purín, se tes as vacas todos os días fora, non pode xerar purín, e tes que gastar máis, pois, nos nitratos, en todos estes abonos químicos que este ano creo que non veñen nada baratos, según teño entendido. Entón, desde logo, creo que isto é a primeira cuestión que me gustaría deixar en marcha. Tras de todo este tema das plantas de biogás, hai uns intereses económicos e para nada se pode criminalizar os gandeiros de que somos os responsables da contaminación que se está vivindo no día de hoxe. Quero deixar tamén claro unha cuestión neste tema, é dicir, digo do xuro, mirei a importancia que tiña o xuro, perdón, é dicir, non xuro son outra cuestión, quero deixar moi claro por unha cuestión, recordome antes, alá polos anos 80, 70, cando se desenvolvaban as granxas de porcino, que moitas comarcas tiveron unha importancia, claro, un dos ingresos das granxas de porcino non era solamente a venta dos porcos, era tamén a venta dos purines. Por que? Porque os purines facían falta como abono para sustituir os abonos químicos que había que despois, eran un caso máis barato, falando en plata. É dicir, a Bogotá que vas a estar que ponían unha finca sería moito máis barato que ter que comprar un saco de 15 naqueles anos, non? É dicir, era unha das cuestións que se estaba. Quero deixar isto claro porque neste momento, xa digo, vexo aquí todas estas maniobras que se están facendo, é dicir, de plantas de biogás, o tema de todas estes empleados que se están montando así, non é porque todos teñen unha finalidade. E a finalidade xa enriquecer a certas empresas grandes. Participaramos nunha reunión que creo que non probamos de sábado porque é o presidente do Sindicato Agrario Galego con Silvestre Barceiros, que se chama nome, que é director xeral de Gandeiría, creo que é o seu cargo que ten nestes momentos, se mal non recordo, e xa falaba que ese proxecto, non sei como definirlo, pero ese protexo estratégico de plantas de gas alá polo ano 2022, xa nos estaba falando que vamos a plantar unhas plantas de gas, os proxectos de xuro, non sei cantas cousas vamos a plantar. Desde logo, repito unha vez máis, hai un problema político, un problema que deberíamos caer. É dicir, non se fan falta plantas de gestión de xuros aquí, especialmente na comarca de Ollón, é dicir, os territorios e moitas máis comarcas. Hai necesidade de xuros, especialmente nas explotacións cárnicas, o digo sinceramente porque a produción cárnica neste país está moi concentrada, cada vez está máis diversificada, pero hai comarcas de produción cárnica na que prácticamente non hai agricultura sin terra. Non hai agricultura sin terra, tampouco hai ese xuro necesario para poder abonar as nosas fincas. Entón, desde ese punto de vista, quero deixalo moi claro o tema ese. Estamos un pouco, xa digo, ante numerosas maniobras que responden a un fin político e a un fin detrás dos intereses económicos. Non estamos con eso aquí, a poucos kilómetros temos a famosa industria Alpe, temos toda unha serie de proxectos que o único que teñen como finalidade é xerar un sistema agrogandeiro, especialmente gandeiro basado un pouco, cada vez máis, no que se chama gandeiría sin terra. Non sei se vistes hai moitos anos aqueles proxectos que se querían montar no Estado español, non? Que era a famosa lanxa de Noviertas, que era a lanxa de Soria. Non sei, parece que consumía máis agua que a lanxa que toda a provincia. É dicir, non fai moito falaban dun proxecto tamén dunha lanxa de vacuno de non sei cantas plantas. É dicir, que xa me dixen, vamos a ver, parece que agora xa fai falta un ascensor para que suban os porcos dunha planta a outra, non? E toda unha serie de proxectos así, dese estilo que para nada teñen nada que ver un pouco co modelo agrogandeiro que este país precisa. A principal contaminación, eu digo con moita claridade, do agro galego e do rural galego, digo vos claridade, ausencia de gandeiros, ausencia de actividades agrogandeira. Cando non hai gandeiros, cando non hai gandeiras, cando non hai unha actividade agraria, isto se está convertindo moitas veces nun paraíso de zonas salvaxes, nun paraíso que xa non ter tipo onde andar, que antes pisabas moitos carreiros polas aldeas, e por esos carreiros o único que son silvas, camiños pechados, e ves toda unha serie de cambios brutales no mundo rural galego, que son derivados un pouco dese modelo hacia o que nos queren levar. Antes que falaba aquí un pouco Xan Castro, que me chamou moita atención do feito da... Bueno, alguén sacou o tema da línea, non? Non que decía Xan Castro, evidentemente, a línea non digo que non pode haber algún problema, pois pode haber, non vamos a negar. Nas explotacións de vacuno, en o país que temos nós, o que necesiten as explotacións de vacuno, volvo a decir unha vez máis, é xurro. O que necesiten as países de vacuno é fertilizantes. E o que necesiten as explotacións, e o que necesito agora neste país
son gandeiros e gandeiras unha actividade no día a día. Falar de rural vivo queda un concepto moi abstracto, se realmente non hai unha actividade que faga que haxa unha vida no medio rural. E desde ese punto de vista vemos que todos estes proxectos o único que están facendo como moi ben representou o vídeo que se puxo ao principio é aloxando a xente no medio rural. É dicir, os cheiros, os transportes, se todo o que está pasando. Entón, como veciños e como gandeiros, eu creo que temos que loitar con contundencia contra proxectos deste tipo. Eses proxectos non benefician ao agro galego, eses proxectos benefician aos especuladores que un día tras outro se están enriquecendo a través de proxectos que teñen unhos comerciales da Xunta de Galicia. Buenas tardes, eu son Jacobo Feijó de Unións Agrarias. Tamén quería reivindicar sobre todo o conocimento e respeto para os agricultores e gandeiros, que non son os que contaminan e que moitas veces o que necesitan son solucións aos seus problemas, non multas nin desprezo por parte de determinados colectivos. Ao final, son os que nos dan de comer 4 veces ao día, todos os días lá. Entrando na materia, eu vou analizar un pouco o marco galego, que foi para que se me convocou, para falar das plantas de biogás a nivel galego. Penso que estamos moi concentrados no tema da Ulloa, eu aquí non me considero autoridade para opinar con criterios, algún par de detalles que si os comentaré máis adiante. Vou empezar falando do gas, vou empezar falando por outra parte, pero xa se toco un pouco. De onde ven todo este interés polo biogás? Bueno, isto é un mandato da Unión Europea. A Unión Europea é terriblemente deficitaria en enerxía, está desenvolvendo enerxía renovable, pero non chega. E para eso, a materia prima máis convite son os xurros dos que estamos falando e todo o que sea materia orgánica. O objetivo da Unión Europea é cubrir un 30% das necesidades da Unión con este tipo de gas, un objetivo moi ambicioso. E non tanto, digamos, por la cantidad de gas, quizás, sino por un motivo de geoestratégico. Está tan complicado abastecerse que unha das formas que temos de evitar que nos chantajeen os rusos, os países árabes que venden petróleo, ou que sexa de turno, é ter sempre reservas, ter mínimo un 15, un 20, un 30% de reservas que ti tes e que te permite un momento dado, pois non te podan chantajear o precio do gas, porque estás atrapado, porque chega o inverno vai morrer de frío a tua población. Esa tamén é unha das razóns de que exista regalosa, por exemplo, porque non é un gran depósito, que un dos objetivos que ten, moitas veces non é tan particular o gas como que este aí de reserva. Entonces, por la parte que nos toca, temos un recurso que se pode utilizar para fabricar gas, este biogás, e o residuo que queda, a materia seca que queda, conserva o 95% do nitróxeno, da capacidade fertilizante, que sería o disestato, sea a parte líquida ou a parte sólida. Vou poner uns pequenos números a capacidade que teríamos se se utilizara o 100% do sur de Galicia para producir gas. O negocio do gas en Galicia, en global, ten unha cifra de 600 millóns de 150 millóns de 600 millóns de euros ao ano, e se transformarmos todo o sur que temos en Galicia en gas, estamos falando dun negocio de 150 millóns de euros ao ano do valor do gas. Se vamos a un objetivo moito máis modesto dun 20%, que ao final seguramente o planificador cando toma as decisións pode que vaya por aí, estaríamos falando de un volumen de negocio de uns 30 millóns de euros, de que sería o valor do biogás, para o cual había que utilizar, salimos o 20% dos euros, un de cada 5. Quería un momentinho facer tamén unha reflexión. Ao final, a gandería que fai é transformar materia vegetal en carne, en proteína animal. Entón, Galicia, o noso sector gandeiro está transformando, está consumindo nas súas explotacións 6,6 millóns de toneladas de materia seca ao ano, de forrase de todo tipo. E canto crees que producimos en Galicia, nesta Galicia tan verde, en porcentaje? Pois nada máis que o 55% dos alimentos que necesitan os nosos animales os producimos en Galicia. O resto, 3 millóns de toneladas, entran por os portos, o 45%. E toda esa materia vegetal ten un nitróxeno, un 2,5% do peso seco, 3, dependendo, vai ser
soja ou o que sea, é nitróxeno, que está no vegetal e que ten que volver ao ecosistema, ten que volver ao entorno, os suelos e, último hora, o aire. E en eso consiste todo o tema da xestión dos purines, en como facemos para levar ese nitróxeno outra vez de volta na natureza sin que faga danos, sin que evita demasiados gases reactivos a atmósfera, óxido de nitrógeno, que destruye o ozono, que genera chuvas ácidas, etc. E hai que dicir tamén que a maior parte dese nitrógeno se gastou energía para fixarlo. Anteriormente só se fixaba nitrógeno nas leguminosas, Galicia dos tosos, as xestas, por eso se cultivaban, etc. Cada hectárea de terreno necesitaba X hectáreas de tóxico mezclado co xurro para conservar o nitrógeno, pero ese día é un proceso químico, no que se gasta o 2% da energía mundial. O 2% da energía mundial o temos que gastar en ter nitrógeno para fertilizar os nosos suelos, porque non chega co que producen as leguminosas. Eso quere decir que cada molécula de nitrógeno que está no suelo é valiosa, e que debemos intentar que volva a entrar en unha planta, que esa planta se descomponga, volva a entrar en unha planta o maior número de veces antes de que salga do circuito de alta produción, porque é un recurso valioso. O nitrógeno como fertilizante, que estamos repetindo aquí, é un recurso valioso. Se analizamos a sostenibilidade da nosa cabaña gandeira, temos uns 2 millones de UGMs, unidades de ganado maior, que é a maneira de estandarizar se tes galiñas, pois tantas galiñas forman unha UGM, que sería o equivalente a unha vaca de leite. Se tes tantos porcos, equivale a unha UGM. É unha maneira de estandarizar, de medir en unha unidade cosas diferentes, porcos, aves, vacas de leite, vacas de carne, etc. Entón temos como 2 millóns de UGMs. En vacuno de leite, curiosamente, pensamos que Galicia como país das vacas tiene certo. Temos 1 millón de vacas, mayormente de carne, menos de leite, pero curiosamente o 47% dese, o sea, pouco menos da mitad de vacuno, Galicia, de carne e de leite. O resto que a veces máis invisible é porcino e aves. Por menos en producción en biomasa. Temos que o vacuno de leite ten 41% de dependencia de insumos de importación, é dicir, o 59% do que consumen as súas vacas o produce na terra, pero ten que ter un 41% de fora, co cual a terra vai a devolver o nitróxeno do forraje que produce, máis ese nitróxeno que ven nos vegetales que ven de fora, que volven a terra na explotación. Por eso, a explotación do vacuno, está aquí dicindo, mayormente os purís que ten prácticamente cubre as súas necesidades de nitróxeno, como media, sempre se di, todo o mundo fala do seu, menos o seu que fala do meu. Efectivamente, como media, o purís de vacuno é o que menos necesita solucións fora da explotación, pero hai explotacións que poden necesitarlo polas circunstancias que sean, porque ten máis dese 41% de dependencia o menos base territorial. Pero fijados, o vacuno de leite necesitamos importar 41 de cada 100 unidades de alimentación. O vacuno de carne ten un grado moito maior do seu abastecimento, son apenas un 16% do seu consumo vegetal de fora, co cual ten menos nitrógeno neso que vende fora e pode recibir xurro, non chega unha explotación, a súa base territorial pode recibir xurro sin completar nitrógeno, e despois xa temos máis da mitad do nitrógeno que consume a ganderías internas, que son os porcos e as aves, que esas en algún sitio teñen que meter. Algún sí que va a esta base territorial de leite e de carne directamente, pero aí non entraría son o que podía ser a utilidade das plantas de biogás. A utilidade que lle vexo básicamente serían como centros xestores de chegada dese sur, sobre todo da ganderías interna, non tanto do vacuno. Aí se falla o biogás, se cumplen esos objetivos que do marco da Unión Europea, etc. E o digestato, que é o residuo, xa digo que conserva o 95% do nitróxeno. O sea, sigue sendo un recurso moi valioso que pode volver a explotación. Ese é o único papel que lle vexo na xestión do suelo, porque realmente o nitróxeno non se elimina do digestato, se queda aí. Hai que volver a levar ao suelo. O suelo galego pode con este nitróxeno. En principio sí, eu puse unhas contas, tenemos 90.000 toneladas de nitróxeno en los purines, que a 210 kilos por hectárea, en 430.000 hectáreas, que aplicamos esa dosis máxima,
estaríamos cumplindo a normativa da Unión Europea. Hai que decir que non todo o purín que metemos no suelo acaba no suelo e chega agua. Moito se volatiliza, pasa a atmósfera mayormente como amoníaco. Quero decir que a veces botamos 210 kilos por hectárea, non quero decir que todos vayan a estar aí e nos vayan a aproveitar a vegetación. Moito, dependiendo, daí o feito que decimos antes, que a Unión Europea quere que enterremos os purins cando os botamos para que non estén en contacto co aire e non se evaporen e queden máis no suelo, o cual pode generar un problema de nitratos. Hai que xogar con dos factores. Entón, eu creo que, para resumir, en principio, si temos suelo suficiente para recibir o purín. O purín é un fertilizante natural de primeira, como se ven repetindo aquí. É importante decir que se fan plantas de xestión, os biogestantes poden conservar a maior parte dese nitróxeno, e entonces o planificador vai ter que tomar unha decisión en si vamos a por esto para cumplir a normativa e todo o que ten que ver co gas, todos os objetivos de gas renovable, e si fai un planteamento de plantas de biogás que ser un planteamento que encaixe e sirva ao sector gandeiro para resolver problemas, non para cobrar un arancel porque me tens que pagar porque se leva o purín e despois se devolve o Estado. Esa solución desde logo non vale. Tenía que ser un planteamento que encaixara coas necesidades e que axudara a resolver os problemas do sector gandeiro. E aí está un pouco o reto desafío que vamos ir vendo nos próximos meses como se vai a resolver isto, por onde va a haber, o que va a pesar cada un desos compromisos que ten España, que ten Galicia cos objetivos da Unión Europea, e como facemos para gestionar estos xurros. Moitas gracias. Boas tardes, son José da Asociación de Gandeiros A Coruña. Vou falar un pouco con Gandeiros. Tenemos a palabra aquí bastante, creo que datos xa temos bastante, que penso que as preguntas que se nos contestan na mesa é un rotundo, é dicir, todos sabemos que o surro é un problema ambiental, todas as explotacións intentamos facer as cousas ben, se está dimensionado en terra e capacidade de almacenamento, vemos que non é un problema, e o surro vemos que debutamos o surro, a erva e o millo, sobre todo na importación millo e erva, temos calidade de produto, se non te botas purín, botas química, o resultado nunca vai ser o mesmo. Como natural, vemos que non sobra, ninguna explotación sobra purín normalmente, pode ser en casos moi puntuais, pero bueno, case un desfase de crecemento, e claro, a presión sobre a terra, a ver o que lle de pastoriza, que é o máis vaca de Galicia, e sí que a presión da terra é moi grande, é dicir, dali comínase un gatelo, estamos 5 para a mañana, o precio está aumentando moito, o precio da renta, pero bueno, todos traballamos para que ter suficiente terra para poder digerir todo o purín que producimos. Está claro que cada vez é máis difícil, pero por as normas que nos imponen, pero vemos que o que nos permite votar pues, non vimos de sobre. Despois, en canto as plantas de biogás, solución ninguna, e penso que máis ben é un problema, porque ao final, eu penso que moita xente que lle presentaron este contrato que fixo esta empresa, pois claro, viu como vai, que así xa non ten que ter cosa, porque como veñen buscar, e devolven xa despois, non necesito cosa, que pasa? Esa planta, esa fechas, e te queda sin cosa, que decir, están defendendo unha dependencia total deles. Eles sí que traballan por intereses políticos e económicos, temos que moitas das normas que se están sacando non responden a criterios técnicos, pois se nos todo moito por ideologías e políticas, e iso ao final os gandeiros nunca nos beneficia, que sempre están os intereses económicos por encima de nós, e iso que non pode ser. Despois de todo o que falar non é moito máis que sobre o mismo tema. me van poder coller que é eu, como presidente de Atenas, de Sedes, perdón, eu son do Detas sí que está clasificado de nitrato. Se vamos a centrar en que nitrato. O nitrato é o deportivo. Nunca se fala claramente, nunca se dice claramente, pero nós tamén vimos en parte para crear alguna solución. A solución, hemos ido á Consellería, reunimos co Nacionalista Galego, reunimos co PSOE e trasladamos o mismo. Nos, como bandeiros, desde o minuto no Estado hai unha compra de nitratos, un bandeiro ten falta do oso. Iso é tan lógico. Se en Galicia se sigue mercando nitramón,
mesmo exemplo, hai falta de abono. Nós puxemos encima da mesa un proxecto que agora mesmo está viable, porque está a burocracia, que eles sempre ven moi ben, desburocratizar. Temos burocracia, como ben podedes entender, está para levar unha vaca a un prazo, que temos que anotar a vaca para o prazo. Eso para contentar. Por nós traballamos a Xunta de Galicia, que como sabemos, en a línea, que deixo ir antes unha persoa que preguntou, hai un exceso de purín industrial, digamos así, que son granxas de porcino que non están acotadas a base territorial, non necesitan base territorial para protexarse, e o porcino non sí. Vale, nós traballamos na Xunta de Galicia, que como as ganaderías de vacuno temos un déficit de purín, pois viamos viable pois o sistema que se está planteando o que se plantexou na zona de Vila de Cruces, que é particularmente sobre que é unhas balsas hipermercadas de 3 millóns de litros. As granxas de porcino xa teñen por obligatoriedade ter 7 meses guardados o seu purín. Vale, con eses 7 meses para darle cavidade a eles, a respiro ao resto, que nesas balsas haga repartos estacionales e se acumulen ali. Esa balsa está aí, está en Vila de Cruz, pode ver, só que hai unha burocracia que non interesa. Por qué? Porque o purín é suxestionado en nós. Entón, se non o xestionamos, non se educa a eles. É facilísimo de entender. Por que non se poñen balsas de 3 millóns de litros onde se precisa? Hai gandeiros que están mercando 6 e 7 millóns de kilos de nitrato porque non teñen abono. Teñen que desplazarse 40, 30 kilómetros, e eso é inviable con gandeiro. Entón, se ti xuntas 3 gandeiros e plantas unha balsa de 3 millóns de litros ali, e de paso que faz, como eles ben din, que levan os camións ás plantas de biogás, poncho, porque non te levas ali. E non produces, que eso, o único momento que produce é contaminación, porque está centralizando un nitrato. E o gandeiro que fai é levarlo para o prado, abona e a erva meza, estacionalmente. Iso é o que nós plantexamos máis que un problema, unha solución, que a solución está encima da mesa, non a queren coller. Pretenden, isto foi, creo que dixeron aquí na mesa, o proxecto Impulsa, Galicia. No cal está o 40% a Xunta de Galicia, o 38% a banca, o 12% Reganosa, o 10% Sogama. Bien. Ningún dos entes sociais que estamos aí, que somos gandeiros, estuvo aí. Non se nos preguntou nada. Dan por feito de que o noso purín, que nós non temos exceso de purín, o teñen que xestionar eles. E eu pregunto-lle, Ría de Vigo, 400.000 ou 200.000 personas, cagan emisión ou non cagan? Porque non se lle pon aí unha planta de biogás? É que cagan emisión ou non digo? Que é irrisorio. Están rebotando os que xestionamos o abono, creando ben hortalizas, ben carne, ben millo, ben tal, e resulta que os lodos de miles e miles de personas que están nas cidades, ou que están nas cidades nese caso, eso non se ve. Eu despois, os que vos apallades a facer da plataforma, vou vos dar, porque eu teño por situacións, estou moi preto do que é a zona de Touro. Vale, e voulle pasar a ela unhas fotos e vídeos que eu fixen personalmente, non me rasgo ante nadie, que se quere seguir a mí, poden enseñar, que eu fixen especialmente dos lodos de depuradora que ali se están vertendo ao río Ulla. Voulles pasar e así vedelos todos. E por vos, na vosa mente, o que dades a medicación non vou. Eu só vou pasar, vou dicir se é bo, se é malo, as imaxes para vosotros. Vale, eu por a miña parte de manera que fixo. Bueno, eu penso que
grupo de expertos que cada un saben de todo, pero que cada un centralizado en cousas moi concretas, non? Xuli falou moito da legislación e de datos moi importantes que a veces aburren, pero non son necesarios ter, vale? O que menos te deixei falar e que te vou a pasar un paso Joan Castro se non convirtes en un enemigo que quero seguir tendo de amigo, vale? Non, porque deixei que aí estaba moi estricta no tempo. Despois Candeiro, vale de distintas formas, non sea excepcional, porque para a primeira persona vale tamén Candeiro, e despois ten outro sindicato, Laredo e Solari, o sea, penso que estamos todos representados, vale? A corporación, señal, porque tedes recados que dar, que trasladar, leños, ou, bueno, os queredes, ou sabedes que non sei. Antes de nada, que aí la querías comentar un pouco, non? Vale, ben, entonces agora vamos a abrir paso a vosas preguntas, vale? Ou as dirixides ou que abertamente volveron os gandeiros, non, moi bien, que pasa? Vamos a dar paso as preguntas e lanzádelas. Porque dar paso aquí a esta chica que está aquí ao lado e logo levantades a man e lanzádela a alguén ou a todos, vale? Bueno, ahora para toda a parte que lo que dixestes quedoume alguna dúda, non? Unha delas é que dixestes que levaríanse por xurro, levaríanse restos de moitas empresas, etc. Pero hai unha cousa que despois, eso convírtese no dixesto, me parece que se chama ao niño, non? Dixestato. Vale. Pero unha cousa, a dúda que tengo é, despois vai para o campo, pero si esos restos de empresas son contaminados, son restos contaminados, non? Que pode ser, si vai... Lodos de depuradora, vale. Mesma da cidade. Pasan primeiro por unha depuradora. Lodos de depuradora que sobran nas cidades. Xa o dixo o compañeiro. Esa é a merda que necesitan traer para que funcione os... O por iso non funciona. Non é rentable. Teñen que mesturar porque auga casi todo. Todo eso que necesitan que teñen, o loco, NIMS, todas as bacterias, os microorganismos que salen dos ruminantes, que son o que fan a digestión anaeróbica nas plantas. Por eso necesitan microorganismos que lles dan as vacas ou os porcinos. Os porcinos menos porque están cheos a veces de antibióticos. As vacas non. As vacas son moi valiosas por eso, porque se lle botamos antibióticos non podemos vender leite. Entonces, que necesitan? Merda nas cidades e que outro negocio de residuos. Non sei se me expliquei. Sí, pero que pasa que cambiar de residuos poden estar moi contaminados pois con mercurio, con calcio, etc. Entonces eu digo, entonces pasaría esto a fincas, porque esto despois pasa a fincas, non? Que pensades que vai a pasar? Vamos a comer os outros. Eu levo predicando, perdón, que coño a palabra, estou farto de predicar en contra de que as terras sean as vertedoiros das cidades. Vosotros tedes, eu sempre o dixo, os gandeiros se vos poñen moitos pelos, nas cidades solamente tedes que dicir, meter os lobos nos xardíns ou nas macetas. A ver que facían as cidades. E o voto ahora, por desgracia, está nas cidades. Hai moita estupidez, hai moita ignorancia, xente non sabe, hai moita desconexión co campo, pero bueno, había que empezar a decirles, señores que son tan finos, que les molesta a merda da bosta, por que non meten a súa bosta onde lles quede? Non sei se me explico, porque ademais en esa bosta, evidentemente, va merda dos hospitales, de xente enferma, de xente tal. A vosotros parece que eso é normal, esté tan descontrolado. Eu levo criticando isto porque é un
mafiosos, tamén a basura, hai que decirlo así. Os napolitanos ten un gran negocio, a mafia, que as basuras. Por favor, eu sempre digo, non metades merda na terra vosa, porque iso podedes deixar para as próximas xeracións algo contaminado que non poda producir alimentos. Non estades facendo un favor ningún metendo esas porquerías. O que sí que sabedes controlar é o que entra por la vaca que lle dades de comer e o que caga e mexa. Eso sí que vos. En estas plantas industriales non vai haber control do que entra, porque son plantas de xestión de residuos e van a levar, como ven, xa dixeron os compañeiros, residuos de todo tipo. Vosotros credes que en este momento hai algún control dos lodos de depurador? Alguén sabe onde van? Pois imaginadevos cando estén as plantas de tratamento, se alguén vai a saber o que entra ali. O deixo aí, para que vexades o risco que tedes. Bueno, enhorabuena a todos por despois de toda a vida verlos casi por separados, unha vez na vida todos juntos. Espero que isto seña unha cousa para andar trallante no campo e seña para diferentes temas noutras situacións. Bien, teño como eu ante todo son de Xuco, de Ribadeo, e son deses poucos do 5% que vamos quedar poucos no Candeiro de Leite. Eu estou vendo os que estáis aí sentados, se non entendi mal, notei-vos uns a favor dos gandeiros e outros concretamente casi que nos vean aquí vender a moto que é defensor do gandeiro para estar defendendo as plantas do biogás, os meus agrarios, concretamente. Eu vamos unha pregunta a todos. Está moi ben eso todo canto decides, pero aparte de ter que pagar, porque eu son de Ribadeo e repito, a 50 kilómetros hai un grupo destas fábricas en Navia, e sei o que falo. E, como é que dixo eu, que en Galicia, os meus agrarios, se me equivoco, son humanos que me corrixen, que o nitrógeno que producíamos, que casi cubríamos todas as necesidades por todo o que tínhamos. Eu vou a proposta a ele. Si metemos o purín nesa fábrica, maravilloso, sacámoslo, o que sale daí, sale urea, que pasa no futuro cos que quedamos, tan maravilloso é. Segunda pregunta, concretamente para ele, xa que é buenísima. Estas plantas, como mencionaron todos os outros, é para levarnos a un sistema de intensivo puro e duro como Estados Unidos, que en Galicia non hai territorio para isso. Consecuencia, esas plantas, non sei se o sabemos que estáis aí ou non, o enxurro só non funciona. En Castilla, os ganaderos que algún trae para el silo de maíz da RUC, este ano vamos a empezar a ver problemas, porque esas plantas están comprando esas cousas. En Galicia estamos coa intensificación das narices, os que levamos aquí generacións de nosos avós e bisavós estorbamos. Vamos por vacas pola carretera e estorbamos en cocha. Quero dicir, esas plantas queremos meter criaderos de cochos debaixo das pedras. Chegan aquí para falta o maíz. E a vai competir que un ganadero vai ter ao precio do leite que temos a carne en Galicia. A liquidez para competir con esas plantas que teñen o abono e nos van a acaparar as terras. Quero que me respondan a estas preguntas poderíos agrarios, os outros máis ou menos defenden os gandeiros. E vai saber o que fixeste en 2015 os doníos agrarios de toda a vida igual, movéndonos para nada, é todo un papel mollado. Moitas gracias por todas as palabras. Eu non veño aquí a vender unha moto a ninguén, veño a expresar a miña opinión, entendo que non se poda gustar, pero bueno, non entendín o da urea, o digestato basicamente o que ten amonio, ion amonio. O
o amonio establece un equilibrio co amoníaco, cando chega ao suelo, un ión moi movible que enseguida asimila a planta, e sí que pode ter problemas de lavado, entonces o digestato se tendría que aplicar teniendo en conta esa especificidade. Por lo tanto, é máis favorable ou máis acaído para facer varias aplicacións ao largo do ciclo de cultivo que para facer unha aplicación única, non? Porque senón o ión amonio sería lavado en parte e en parte moito pasaría a amoníaco a atmosfera, onde reacciona co oxígeno e dá esos problemas do que nos acusan sempre os ecologistas. Non sei, lamento que non tome nota do que dixeches algo do 2015. Non sei a que te referes exactamente. A ver, repito as preguntas. Sin problema. A competencia con nosotros de ARC pode ser esas plantas porque fa falta máis. Non función que vean todos que temos que ir a intensivo a super grande, sobre todo os cocheros de madeiras, os de leite, non vamos a competir. Donde fai falta maíz son as plantas pequenas que hai a nivel de explotación. Por exemplo, en Francia, nas ganaderías, que a partir dunha certa dimensión do número de ugeres de vacas, sí que teñen unha pequena planta de biogás onde genera o seu propio biogás. Pero, como decía Juan, como o purín está tan diluído, necesita carga orgánica. E como consiguen esa carga orgánica? Sementando o millo, cortan o millo e o meten dentro da fosa. Eso é un disparate, lógicamente. E en Galicia non é posible, porque temos déficit de superficie agraria. De feito, xa dixen antes que o 45% dos alimentos do noso gando ten que vir de fora. Fíjate se será perentoria necesidade de terra. En Galicia non cabe eso. Non cabe facer un cultivo para meter coa verda a fermentar. Eso non ten sentido aquí porque non temos terra. Vale. Entón, aquí non vai pasar. Aquí o modelo ten que ser outro. E eu o que dixen antes era que había que buscar unha solución ao xurro que se produce na ganadería interna, que, como dixen antes, é o 55% do nitróxeno que se produce no xurro en Galicia. Non ven do vacuno. O vacuno non ten problema. O vacuno pode asumir unha parte precisamente dos que non teñen terra dese xurro, do xurro dos porcos e do xurro das aves. E o que dije era que o planificador no seu momento valorará se ten unha planta destas pode servir aos efectos de gestionar o xurro como unha especie de centro logístico onde se acumula aí, se añade un valor que o gas, porque aquí fíjate a presión que vamos a ter todos, non só as empresas, sino como a sociedade e o legislador e que ten que tomar decisións, vai ter que ter en conta que maneira a Unión Europea lle pode decir a Reganosa ou a Repsol, a quen sea, que se queres meter o teu gas por este tubo, o 15% ten que ser biogás. Non me contes a tua vida, o 15% ten que ser biogás. Fíjate se vai a esa presión. Temos que ser conscientes de eso. Non é noso problema, por suposto, pero que eso pode pasar mañana, non te quepa menor duda, que nos pode presionar. E o importante ante eso é que se se va a facer algo sirva realmente para gestionar os problemas onde os hai, que é na ganadería sin terra, e se va a ser un negocio, que participemos nós, que non seamos unos simples agentes pasivos o que van allí perdendo da vida, dame o xurro que te multo. Eso sí que sería intolerable, porque as cosas se poden facer técnicamente acaídas ou non acaídas, pero incluso sendo técnicamente acaídas pode ser socialmente tolerables ou non. E iso por lo que hai que pensar, entendo eu. Non sei se me expliquei. Bueno, eu... Vamos a repetir, non deixe. Son Eloy Villada, funcionario xubilado, e bueno, eu hai bastantes anos na Pastoriza acuñei un término novo que non tuvo moito éxito, que foi o de turboducto. A que ven isto? Pois que xa daquela veu unha empresa ao Concello de montar unha planta deste tipo. Entón esa xente, claro, esa xente pensou, dixo, hostia, vamos pagar o xurro, o sea, está o petróleo, postos de traballo e vamos pagar, claro. Despois, cando se aclarou que non, que nas plantas que había, que estaban, despois fechamos todas, por Soria, por aí,
había que pagar, me parece que era 400 pesetas por metro cúbico, pois o interés desapareceu. E despois deso, bueno, xa había unha parcela no polígono industrial para montar a tal, aquilo era totalmente inviable, como siguen sendo a maioría. Falouse aquí antes da banda que tiña Core, bueno, ainda ten, pero pechada, en Sarreaus. Un dos responsables daquela banda estudiou comigo e somos moi amigos naqueles tempos, xa estamos xubilados os dous, e entón levou bebela e díxome estas palabras: isto é un timo. As palabras foron do responsable de porcino de Core: isto é un timo que cando deixa de haber a subvención pechas. E o curioso é que a auga salía cristalina. E digo, pero a auga sale cristalina, sí, pero non vale. Cuidado co tempo. Ben, logo destas dúas aclaracións. E despois hai outra cuestión que eu creo que hai un problema a nivel de España, presumimos de ter unha gandeiría moi eficiente no porcino e tal, pero é que España está se convertindo na cloaca de Europa. O que non admiten en Francia xa ou Holanda, porque xa están tamén nos seus límites en Bretaña e tal, pois vaise colocando aquí. Quixose incluso desde Galicia comprar, seino porque tuve información directa, pois se non se poden poñer aquí, vamos comprar a Castilla e León, que ali van ser, bueno, Castilla e León tampouco son estúpidos, en fin. E bueno, todo o que vimos aí no vídeo. E despois xa digo, hai que ver, porque claro, é que produce tanto gas, vale? Xa, pero e canto gastamos en transportar os xurros, se non temos un xurroducto desde as explotacións, e despois o residuo devolverlo outra vez a donde? En Pol presentouse no Concello de Pol hai uns anos, chegaron tamén os de Valencia, e convenceron a xente que me extrañou muitísimo que convenceron, e era de vamos ir buscar o xurro ás explotacións, vamos que quitar o que lle teñamos que quitar e despois vamos por o devolver. Pero quen carallo entende eso cos costes que ten? Pero despois, claro, eso vendese moi ben, a planta de Navia. Eu teña ali un veciño que veu de Asturias e que lle moleste que os rapaces que teñen ali unha granxa bastante grande ali ao lado pasan na cisterna. Dice, es que en Asturias todo el purín va a la planta de Navia. E dicía, bueno, mira, Luis, en primer lugar a planta de Navia está pechada. En aquel momento estaba completamente pechada. E en segundo, eso non sei, porque é totalmente imposible. Pero véndense esas cousas. Eu non estou dicindo que non poida haber interés en alguna planta de biogás, en casos moi concretos, en zonas moi concretas, cando dispós, por exemplo, no caso de, eu estou unha vez en Francia, nunha explotación comunitaria, nun GAEC, e que pasaba? Había ali ao lado, ou cerca, unha fábrica de galletas, e que lle sobraba moito material, o sea, moitos hidratos de carbono que non utilizaba. Bueno, pois ese era o que se utilizaba no insertar, cousas dese tipo, é posible. Pero crear unha macroindustria do gas, etc. Os cálculos podemos facer os que nos piensan. E despois eu, sobre todo, insistiría en como se mantén, o sea, porque con xurro eso non funciona. Eso sabe funciona. Gandeira, sí. Tienes gandeira, queres falar? Eu estaba, despois de escoitar Eloi, dicía, bueno, cando nos timen, cando nos queiran timar, o que hai que fazer é plantarse. Sí, no, antes. Hai que plantarse antes de cada plantarse, cando nos veña, cando queiran virse vender a moto, plantarse. Antes. Unha vez que se meten en vou dar paso aquí a outro veciño, vale, que se vai presentar. Hola, buenas tardes, son Suso, son vecino de aquí de la comarca de Palas. Esto nos afecta a todos. Tengo que decir, después de toda esta información que tenemos de los técnicos,
importante todo lo que han dicho, pero no nos queremos desviar. O contra es que quieren poner una planta de biogás en Santa Gerulla, que no le hace falta, que no tiene cabida y que no la queremos. Nada más. Y la plataforma esto sería a verla, que se vaya. No queremos la planta de biogás en Santa Gerulla. Punto. Esto plantas y en la tampoco. Y el digestato es eucalipto. Exactamente. No te preocupes que se vos adherides ao grupo de WhatsApp da compañeira e tal, vas ver do que eu falaba e do que ti falas, pero eu coñezo porque estiven ali, sabes? Piseiro, entón sei do que falo. A ver, son a feo de filo, pero o que agora vedes un rum da mina de Touro, eu digo-vos o número máis grande que os collan nunha libreta, vale, aí se meteron miles de millóns de lo de depuradora mentre que non tuveron xestión. E a foto que llevo a trasladar ahora é un dos múltiples regos ou tubos que se baixa un tubo que verten a olla. Así empezades a entender un pouco que son os nodos de depuradora. Por eso antes vos dicía en plan broma o de 200.000 personas cagando na ría de tal, xa, pero somos casi 3 millóns de gallegos, claro, pero hai moita merda. Hai moita merda e non só cagan as vacas. E as vacas gestionamos, as persoas non. Esa é a gran diferencia que eles intentan trasladarnos. Ahora mismo na prensa ou na televisión sempre vedes que se notifica o abono de vaca e sempre se di residuo. Non, perdón, residuo non é un abono de vaca. O sea, o abono de vaca é un abono, nutriente. Residuo é unhas cuidados, que está sin tratar, que está sin separar, está sin distribuir. Eso é un residuo. Entón, por eso digo que, ojo, que a prensa utiliza moito ese tema para irnos levando a que todo o que bota a vaca polo pueblo é un residuo. Cuidado, as miñas vacas saen locamente de principio a fin. É por eso. Bueno, eu respecto ao objetivo deste debate era o de plantearse preguntas sobre o problema ambiental. Eu creo que aquí estamos de acordo que o sur é un fertilizante que os propios gandeiros dicen que necesitan. En todo caso, o problema está planteado nesa gandería de Senterra. A primeira cousa é, bueno, pois o problema está aí. Para resolver o problema do sur non andemos por aí, non andemos por aí. Outro problema que planteaba e é o que outro debate tamén distinto e terá que ser importante é o problema da enerxía, a deficiencia de enerxía que planteaba aquí o representante de Meus Agrades. Bueno, é outro debate un pouco diferente, que están relacionados efectivamente porque aquí se pretende dicir que destas plantas de biogás obtén unha enerxía, un biometano, que efectivamente é un equivalente do gas natural. Ora, ali xa se planteaba a pregunta esa de, porque hoxe hai que dicir tamén que se nos venden como verdes e como proxectos de economía circular calquer negocio, calquer tipo de negocio. E iso é a primeira cousa que temos tamén, sempre que nos veñan con estas plantas industriais, ver que é o que ten de verde e que é o que ten de economía circular e non nos deixamos engañar, porque tamén antes se nos vende como economía circular e tamén a mina de Touro tamén se verá así, non? Pero bueno, o problema de enerxía, ese da deficiencia de enerxía é outro debate que está aquí relacionado e que tamén hai que dar, pero planteaba aí unha intervención aí atrás, dice, cando se nos plantea o problema da enerxía que podemos obter aí, temos que plantear o balance de enerxía completo. Desde o momento en que empezamos a trasladar o xurro á planta hasta o momento que estamos poñendo todo eso no conductor de gas correspondiente. Aquí tamén hai que dicir que hai que elevarlo, transportalo a donde teñamos unha posibilidade de inxección de gas. E cando as contas se van así, pois non sabe. A cuestión planteamos aí tamén desde atrás o perigo que a nos leva un modelo, se empezamos a camiñar por aí,
e aí creo que podemos estar todos de acordo en que este é unha porta aberta para promocionar ese modelo de agricultura intensiva ou de agrogandería intensiva que logo vai xerar outros problemas e veñen con máis problemas, vai xerar outros problemas e estamos nunha cadena que temos que repensar xa dende agora. Eu non quero aquí condicionar a opinión de nadie, pero creo que cando menos temos que repensar xa dende agora o que vai vir despois. Con iso, pois, o debate que siga hasta que... Bueno, o veciño de aquí apoio que decía hai un momentinho o meu compañeiro xa, así en plan concreto, que o meu compañeiro Suso non a precisamos e non a queremos. Bueno, eso sí. Pero está claro, pero eu quero facer tamén unha pregunta, non? Porque estamos vendo, claro, a cuestión está en que nos están vendendo todo o tempo que precisamos enerxía máis enerxía renovable, non? O sea, renovables, os eólicos, a hidráulica, agora pois o biometano, e ademais, claro, que de repente isto pois nos soluciona moitísimas cousas, non? De repente é a solución maravillosa, e o problema é o que dixeron, non? Que son os xurros, xa está demostrado que non é o problema, e sobre todo no modelo de gandeiría que temos tradicionalmente aquí neste país. Estaba falando que agora ese modelo novo de agrogandeiría sen terra, que é o que xa está funcionando en moitos lugares, e aquí é o que pretenden ir instalando tamén, por eso limitando cada vez máis a ese territorio susceptible de ser de producción agraria, que está sustituindo, pois, como decíamos ben, pois, por a silvicultura esa descontrolada de monocultivo de eucalipto, e a outra historia é esa produción de porcino, do que parece que non falamos suficiente, e que creo que é realmente un problema moi grande en Galicia, e que tamén é unha maneira de produción cárnica, digamos, seguindo ese modelo extractivista, porque eu creo que todos os que están producindo carne de porco aquí en Galicia, tantas granxas que se abriron por todos lados, tantas granxas con menos limitacións á hora legal de instaladas, durante moitos anos, e despois vemos que todos esos porcos pues, van para Holanda, para China, o sea, para aquí chegan os piensos, non comen, quero decir, o que se produce aquí. Todos os porcos non se van con nada, me parece, ni se escozo caldeiro. Non, ese pienso chega de algún lugar, e aquí, entonces, engorda o porco, caga, e se volve a carse para fora, producindo beneficios para multinacionais que non son de aquí. Aí creo que onde está a clave deste rollo do biometano, non? Entonces, por que eso vamos a soportar os que de alguna maneira mantemos un territorio aínda coidado e sin excesos de producción de eso, soportar todo eso, e por que hai tan poucas limitacións ou, digamos, contestación a ese modelo de producción cárnica. Bueno, eu respondo pola parte do dentro. Na parte onde máis porcino hai, se nós, desde o noso punto de vista, vimos que sería necesario xa unha moratoria de máis granxas de porcino, ou, polo menos, habilitar máis granxas de vacún para poder absorber o óvulo porcino. Explico de outra forma máis fácil. Está aquí todos os centros sociais do sector vacuno. Sin embargo, o plan desarrollado pola Xunta de Galicia non contou con ningún deles, pero sí que contou con Reganosa, a Banca, Repsol. Esta diferencia, non falan por nós, dispoñen de que nós temos un problema. O problema tenemos eles que non falan con nós. Nós tamén diremos isto mesmo encantado, a solución, pero non nos queren escoitar, inventan unha solución eles.
Deza, non me atita con esta anxo que ten temas deportivos. Houve proxectos, houve empresas, ou algo que golpeara a porta dos concellos de Galicia que teñen ou empezan a ter problemas co sur deportivo. Xa hai unha sanción non, porque foi moi sutil a Xunta de Galicia para por así que fixo unha pequena moratoria para demostrar tanto o que é o encodo de Porto de Mouros como o Palo de Deza xa estaba moi rozando, lindando o tema de contrato, pero pediron unha moratoria da sociedade completamente non hai proxectos, pero no minuto que entre eso que se vayan contando que hai que reducir o Creanes e o Creanes quer decir echar mano. A ver, eu levo explicando, e que hai xente que non sabe, que hai que a Xunta de Galicia, e non falo agora a Xunta, que a Xunta, eu sou un enxeñeiro, non sou traballo da Xunta, pero non vou a falar pola Xunta, porque falo do que eu creo que é interesante co meu criterio para os gandeiros e para a xente que vive rural. Non se queren poñer moratorias a novas granxas e están permitindo, eu lle dixen ao señor Balseiro, que se justifique que se pode xestionar o purín cun papel dunha empresa xestora do residuo. É un fraude, porque non se xestiona nada. E todo estamos creando un problema porque esa empresa nadie lle controla a donde vai o purín, e sí que en cambio lle piden a unha pequena granxa a donde ten que buscar terra, canto nitróxeno vai a botar, canto fósforo, un análisis de terra, si non sei que, non sei canto, pero hai xente que non ten terra e di, bueno, pois a mí o tema do purismo xestiona unha empresa de residuos. E eu levo dicindo por activa e por pasiva, pero eso eu dixen a como xente, ao conselleiro, eso é un fraude para a conselleira. Como son vellos xa pasaron por mí moita xente, pero eso é un fraude. E eso non vai a solucionar o problema, porque, bueno, xa estamos vendo que pasou en Holanda, non? Holanda, por que viñeron todas as protestas? Porque hai que pechar granxas. No momento en que sigan poñendo máis granxas, máis carga de purín, habrá que declarar xa está en punto zona vulnerable. Que significa zona vulnerable aos nitratos? Que hai un límite de nitróxeno que hai que cumplir. E ademais é orgánico. Curioso, fixademos Europa. Europa, eu non me... xa estou de volta de Europa. Curiosamente, Europa deixa botar abonos químicos nas zonas vulnerables, pero non abono orgánico. Manda carallo. Bueno, pois nas zonas vulnerables non se vai a botar máis que o que equivale a 2 vacas. Así que se vayan moita xente do Deza, sobre todo por cento, non terá onde botar o purín, porque xa as vacas, os de vacún, estarán xa ao límite. Entón, eu non entendo esa irresponsabilidade. Como se pode seguir indo cara ao desastre? Pois eu o deixo aí, non, porque eu como técnico non o entendo. Non sei se alguén aquí o plantexou, pero eu creo que hai que exigirle aos xestores, me parece moi ben que esas xestores que fagan unha labor de tecnoloxía, con maquinaria, que non pode ter calquer gandeiro. Claro que sí que son necesarios. Pode ser un negocio moi complementario para os gandeiros, pero hai que levar un control. Esa xente ten que cumplir a lei como os demais gandeiros. Non sei se alguén... Bueno, era o que quería. Bueno, en relación a isto de que planteabas aí dos problemas que plantean os conocidos, que son as explotacións en terra, o que hai que dicir é que estas faltas de biometanos non resolven ese problema de falta de terra. Por nitróxeno todo queda no digestato. E o fosfato, que é o problema da eutrofización, que botan a culpa ao labrego, bueno, as explotacións gandeiras, creo que aí hai que revisar moito esa culpabilidade.
pois tamén queda aí, ou seja que sin terra non se fai xestión ningún. Entonces, ese é o que hai que plantearse. As explotacións de porcino necesitan esa terra, planteaban aquí todos na mesa, é un fertilizante que pode servir para complementar a explotación de vacuno, que necesita ese fertilizante para a produción de alimento. Eso é o que temos que ter claro. O que planteaba aquí Juan Castro, os con toda a razón do mundo, eso de dicir que unha explotación de porcino como unha que se quere promover no Concello de Friol agora, que ten un problema solucionado con un contrato de xestión de xurros accedindo a unha empresa, non vou dicir o nome, pois eso é xestionar xurros? Non, eso é un fraude total, porque teñamos que explicar que vai facer esa empresa xestora de residuos con ese xurro, porque non vai almacenar o seu pollo, que tratamento lle vai a dar, a donde vai levar todo eso. E isto é o fraude que non podemos consentir, e é o debate de agora, que temos que empezar agora. Bueno, quería decir unha cousa máis. Eu sí que sei, ou inturo, o que se está facendo, se está blanquexando os lodos de depuradora, con empresas que están gestionando los de depuradora, se están metendo, mesturando cos xurros, e desaparece os lodos, e desaparece o tratamento dos... Eu querría saber, bueno, porque para mí mo din, pero que debíamos, non sei se algún veterinario ou veterinaria por aquí. Non lles interesa os veterinarios isto. Bueno, pois a mí sí que me interesa, porque non nos deixan, ou non nos deixan poñer unha fosa, como decía antes en Vila de Cruces ou tal, para xestionar o purín colectivamente, pero non vexo que ni Dios se preocupe de que se poda meter merda das cidades nunha fosa de xurro para lá dar de abonar as terras onde se saca os alimentos. É incongruente. E iso, xa digo, é unha forma de blanquexar un problema que teñen as cidades. E é moi fácil de saber por que é. Porque un bo tratamento deso costaría cartos. E un bo tratamento deso habría que pagar máis impostos. E iso non é fácil. É fácil que o trague as cosas de purín e o agricultor. Non sei se me explicaba alguma pregunta. Non se entendeu ben isto que dixe. Non, hai que xa me corta, non? Concretar un tema dese que foron invitados a veterinarios, non puderon ir, algúns que xa... Pero non será o de lodos, aquela que dice que hai que cortar. Eso é unha broma entre eles. Non, eu fai moitos anos, no ano 2000, traballei nunha conserveira. Esa conserveira, bueno, se elaboraba conservas. Entonces, na propia planta, non había un torrillo sin fin, digamos, residuos das vísceras, cabezas, etc. Non? E todo iso iba a unha tolva. En esa tolva, pasado un tempo, cando estaba chea, viña un camión, collía, non era un residuo, era un subproducto que nos pagaban, vale, para facer farinha de pescado para complemento alimenticio animal. Vale? Ben, sí. Pero está daquela, no 2000, vale, tiñamos unha depuradora, a empresa, a cal me tocou a min, que non tiña ni idea que me aprender, vale, que tiñamos ali os técnicos da xunta cada mes, vale, vendo, abría villa, vendo, o sea, estamos falando do 2000, vale, estamos no 2025, entonces, eu sí que hai unha cousa que igual me podedes aclarar, se non dá igual, porque intentarei averiguarlo pola miña conta, porque igual desvío o tema e para nada quero, o porqué temos que soportar que se un proceso productivo agroalimentario ou alimentario genera unha serie de subproductos que lle quitan beneficio, por que os residuos das empresas privadas temos que xestionar a población, por exemplo, a través do biogás? Esa é a pregunta, ou?
é que non ten, eso é unha cuestión que teño que investigar. Que eu son veterinario. Pasa que eu, vamos a ver, é unha pregunta que fixo Juan Castro non sei responder, porque por un lado traballo en saúde pública, en industria alimentaria, e eso, por eso collín a palabra, porque aquí no Deza xa hai dúas industrias que teñen unha plantiña de biogás. É unha plantiña de autoconsumo, realmente agora é de autoconsumo. Eu, coñezo esas empresas, e a miña primeira idea sobre o biogás pois non a veía tan mal. Agora sí que, despois de escoitar os vosos expertos, son consciente de que todo ese entramado non é a solución ni para os xurros, ni para os residuos, ni para nada, nin se precisa aquí ninguna planta de biogás. Pero sí coñezo estes dous casos, que o que fan é, como decía Sonia, pois a materia orgánica, creo que tamén collen algo das granxas, porque unha é de coellos, a levan para unha planta de biogás que está aí a vista, indo para o Rodeiro, ben se ve. E hai outra en Bandeira. Coñezo estes dous casos. Eles están contentos con ela, pero bueno, non ten nada que ver co que estamos a falar aquí, de montar unha macroplanta e de xestionar os xurros, máis cando se precisan como a goma. E o que falabas eso dos sandats, sí que eso se xestiona como empresas de subproductos non aptos para o consumo humano, eso sí que é obligatorio xestionarlo con empresas autorizadas. Os sandats tipo 2, tipo 3, eso sí. O problema é que moitos dos residuos, como ben decía Juan Castro, por lo menos o pouco que coñece, seguramente este corregir, a Xunta, vale, a través de medio rural, se le compete a medio rural, ou de sanidade, se le compete a sanidade, ou a saúde pública e industria alimentaria, ten un listado, vale, de empresas autorizadas que autorizan eles. Eu podo, mañá tarde de alta, como xestora de residuo de home, sandats non, porque é complicado, pero de outro tipo de residuo menos complicado, mañana mismo. Entón, claro, aí tamén surge a duda, porque tamén conozco a outra versión, vale, de empresas que non tiñan necesidade de ter depuradora, vale, e que os residuos se botaban nos contenedores, eran asimilables a sólidos urbanos que non eran, e se botaban de noite, pero que isto fai uns anos ainda sigue pasando nos supermercados en moitos sitios, porque iso é a único sitio onde eu me movo. Entón, claro, tamén ese tema de xestores autorizados, eu son moi crédula, pero tamén teño que aprender moito porque teño a dúbida de como xestionan, de como rematan o ciclo. Teño a dúbida. Sí. Pensando no ese establecimiento non pequenos, non cargado, 20 kilos acertase que se hacen salvo santos. Salvo santos, sí. Isto xa é desde a miña ignorancia. Dicen por o que sale desa planta e vai para as terras dos gandeiros que despois dá a terra a base do tempo metales pesados. Eu pregunto se que cago a vaca bota metales pesados para fora ou de onde sale ese metal pesado. O que é isto? Unha vaca nunca vai a meter metais pesados. Unha vaca nunca vai. Si hai metais pesados é que se están metendo outros residuos dentro dese tratamento que sexa. E iso é un problema, e por eso insisto, onde hai metais pesados os lodos de depuradora. Está na legislación que, vamos a ver, eu decía outro día na charla, non hai cousa máis valiosa, máis o patrimonio mellor que temos, que ademais é necesario guardar, porque depende dos alimentos, a vida do que comemos, depende da terra. É moi terrible que estemos envenenando a terra, porque, a ver, eu sempre digo que as granxas familiares coidan a terra porque iso é un patrimonio para as próximas xeracións. A nadie lle interesa contaminar a súa terra, porque se contaminas con metais pesados a terra, esa terra xa non vale para culturar.
e quitar os metais pesados da terra é imposible. O sea que o que vamos a ver, o decía un candeiro outro día, os rodos parecen moi interesantes como é como cando comes comida basura, pero a larga acabas enfermando e non podemos enfermar os rodos. Temos que as vacas non van a comer metais pesados porque non lles damos de comer metais pesados, joder. Está controlado eso que se lle dá de comer as vacas, sabémoslo. O que vai entrar nunha planta de biogás non o vamos a saber, e vai a ser un negocio, e aí vai entrar o que en este momento estamos vendo que non se controla, que son lodos de depuradora, que tiñan que estar registrados igual que lle exixen aos gandeiros saber onde vai a botar os xurros, que si ten que ter a mangueira para arriba ou para baixo, bueno, eso era o plato de choque, non sei que carallo. Non se sabe que se fai cos lodos. Por que? Porque a presión das cidades e ademais a xente da cidade non quere saber nada da basura, pero bueno, sí que podía haber, eu o dixen moitas veces, as plantas pequenas de tratamento, incluso as granxas, podían ser xestoras de residuos da parroquia. O que decíamos non sei, aquí hai un compañeiro que mellor le pode decir que te parecería que nunha planta de biogás se levara esos restos desa carnicería ou desos restos do supermercado que podrían meterse xunto co xurro e todos os restos orgánicos que hai que están indo a Sogama, por exemplo, cando é unha tontería, porque por que temos que levar a Sogama os restos orgánicos nas parroquias? Non se podría utilizar eso e beneficiarse deses cartos de xestionar os residuos os gandeiros e ademais producir enerxía e ao mellor producir no verán con plantas con fotovoltaicas no tellado e no inverno pois co calor do biogás para ter enerxía, etc. Claro que hai cosas, pero que non interesan. Por eso que cando falan de que en Europa hai tantas plantas de biogás, claro que sí, pero as gestionamos agricultores e gandeiros. E esa é a gran diferencia. Aquí o negocio non é para o rural. O rural é rico, en enerxía estamos vendo que están esquilmando, porque non deixan que se beneficie o rural que é rico. E onde está o que é pobre Madrid, que non ten, ademais, ninguna planta, digo, está protegido a Sierra Madrileña, que te digo 42% do territorio protegido porque queren levar os seus campos, levar pasear, salir o fin de semana a un sitio bonito, non van a levar a un sitio que haxe unha planta de biogás. Onde está o consumo de enerxía? Por que temos nós que sacrificar o territorio se no rural temos riqueza? Por que lle estamos dando esa riqueza a outros para que paguen o negocio? Eu me pregunto sempre, pero o rural é rico. O que pasa que o queren como se di, a facer negocio con eles, nada máis. Quería decir... As intervencións se nos parecen dan como posibilidades, isto é un inventario, posibilidades, 2 ou 3 minutos, unha conclusión personal sobre os usos, un problema ambiental, que se solucionamos, as plantas de biogás, unha solución, unha conclusión personal de cada unha. Quedan 2 preguntas. Bueno, unha pregunta, unha reflexión, non sei se isto non certo ou non, volvendo ao tema das plantas e da situación esta na que nos están convertindo en rural. Eu teño a sensación, como cidadán de a pé, completamente, de que dúas cousas, unha que os nosos políticos, todos, en xeral, todos os que teñen capacidade de legislar, evidentemente, porque os que non teñen capacidade de facelo, pois, pois están máis ou menos, cando lles toca, pois, ao pé da cidadanía. Despois, cando gobernan, pois é outra historia sempre. Teño a sensación de que todas as legislacións, en este caso concreto, no caso do biogás, que é un problema, como xa se apuntou por aí, por onde vos, é un problema que máis xeoestratégico. Hai un tema de carencia de gas, Europa ten
ten unha dependencia brutal. Entón, bueno, pues desde Europa legislan unha cuestión ou facilitan que se poña de moda unha cousa e catapum. E que ven aí? Non empresas pequenas, non empresas ligadas ao territorio que poden xestionar moito millor, ou ten ese arraigo do territorio, non o van, vamos a pensar, non o van a dañar, e non grandes conglomerados, grandes fondos de inversión que son os que van a captar recursos para facer ese negocio a costa de un rural que é a víctima dunha coartada, neste caso, que son os gandeiros, ou que son os gandeiros. A legislación, estamos cansos aquí no Ulloa, agora está moito de moda todo isto, de escoitar que falen os técnicos, o que digan os técnicos, si cumple a normativa, temos que facelo, si cumple. Bueno, e a normativa, pregunto eu, a normativa está actualizada para realidades que están vindo a esta velocidade, como é o caso das plantas de biogás. A normativa que cando se legislou pensouse neste tipo de negocios? Non. Van a cumplir? Claro que van a cumplir, no papel, por lo menos van a cumplir. Despois, unha vez que esteñen o negocio funcionando, aí van a meter o que faga falta para que o negocio funcione. E nós non vamos a ter, ni nós, ni os políticos que lo autorizan, porque van a mirar para outro lado. Entonces, a cuestión é intentar, por centrar un pouco o tema, o que temos é que sensibilizar e ser capaces de entender que isto non é bio. Bueno, sí, pode ser bio, pero bio común, de violación, porque isto é unha auténtica violación do territorio. Eu, a partir de agora, eu creo que debemos cambiar o logo que temos aí, que é moi bom, Begoña, pero creo que debemos poñer bio común, porque nos veñen a violar o territorio. xa falan despois. Eu tamén quero. Ai, perdón, por la non, moi por a xente, que seguro que ten ganas de marchar. O noso... Encantada, tanto máis debate que eu é porque igual se nos vai dar. O noso territorio ten un problema. E o problema é que é de quen é. É de quen é. E iso é moi problemático para todo o que eu quero expoliar. É dicir, aí está a dificultade. Pero tamén temos a nosa propia responsabilidade. Porque moitas veces queremos que nos fagan, que a Xunta tome decisión de... Non. Nos tamén temos a nosa responsabilidade. E moitas veces explicolle reunións, porque, bueno, participo con comunidades de montes, zonas deprimidas e tal, e dicen, que nos fagan, non. Non vayas con ningún proxecto a Xunta de Galicia, se teñe que pensar. Se lle dá feito pode ser. E o que ocurre é que estas empresas sí que lle dan feito. E dan as ideas, a parte das que tuveron. Xa o teñen estruturado. E a nos falta nos estruturar. Hai unha, por exemplo, eso que decíamos de unha planta de aquí de biometano, auga do churro que lle sobra, pronto irá de Ronegulla, pronto. Digo eu. E por último, quería recordar que cando Otero Pedrallo, na súa xeografía de Galicia, falaba de que as millores terras que había pro cereal en Galicia, todas estas cousas, eran justamente as terras de Monterroso, Antas, etc. Hombre, gracias, eso tamén, moi ben. Esto está. Hay que preguntarse. Bueno, yo también quería decir, como vemos en los reportajes al principio de las horas de esta charla, lo que vimos en esos reportajes era lo que somos nosotros, vecinos. Vimos alcaldes de pueblos. Y en ningún reportaje que hemos visto ahí, hemos visto a nadie contento con lo que nos quieren implantar aquí. Por lo tanto, pido una reflexión que creo que estamos todos bastante concienciados para transmitir a todo el mundo que esto no lo queremos. Que no lo queremos. Como todos los vecinos que Bueno, otra vecina.
Mi pancarta, ¿qué le pasa a mi pancarta? No. No te refieres a esa porque a mí se me moría. Es una broma. Bueno, el que ha intervenido en nombre de elas, eles, o eles, no sé, es el que más, con el que más concuerdo en algunas cosas. Aunque concuerdo con todos, pero bueno, una pregunta que me he hecho yo siempre, si el día que vinieron a presentar este proyecto aquí dijeron que no contaminaba ni emitía nada, y es totalmente inocuo porque no se ve en las ciudades, y yo en Altandeulla, a 300 metros de mi casa, me tengo que oler los lodos de toda esa gente. Entonces, que nada, eso, lo que dice aquel señor que está allí, que aquí no los queremos. Bueno, respirades tamén, porque logo témolo ao pedo, o sea, no reino miño, non? Son unha asociación, está realizada Antica Verde, pero tamén son veciña dunha das parroquias máis afectadas. Teño xusto a miña casa outro lavador, non? Entón sí que tamén pasan nas cidades, incluso nunha como Lugo seguramente que lle afectaría o cheiro absolutamente a toda a cidade. Por que pasa? Quizás sea a pregunta. Eu non podo entender como se goberna unha administración como a Xunta sin ter en conta nunca a opinión de estas personas que estaban aquí, que xa decían que non nas chamaban. Entonces parece que só teñen en conta a opinión desas grandes empresas moi interesadas, non? E que ademais deciden que señan iniciativas empresariales estratégicas xa no ano 2021, logo pasou o pleno día de San Froilán, o sea, mentre todos estábamos na calle tan tranquilos, pasou os señores da Xunta, no Consello da Xunta estaban firmando que tuvera unhas ventaxas. Entonces, en la que veña de Europa, como decía aquí un dos representantes desas normas, pois se as normas van contra o sentido común, é dicir, contra o interés xeral, pois todos tenemos que dicir non a esas normas, porque isto ten que estar sempre por encima. Entonces eu vou moi contenta pola maioría dos gandeiros, que efectivamente estaría moi tranquila, pero cos mesmos medos, porque os que deciden tampouco non nos teñen en conta a cidadanía, pero tampouco a eles. Entón, é hora de decir que se as normas non van en contra do sentido común e do interés xeral, pois fora con esas normas. Teremos que exigir nós, porque se a democracia goberna o povo, pois nos teremos que decir como hai que facelo. Tamén, antes de que me esqueza, que o grupo de traballo traballamos xunto, gracias a Daniel para organizar isto, porque non tiñamos todavía plataforma hasta dentro de uns días, convidamos a Consellería de Medio Rural, pero non quiso asistir, pero sí que estaba convidada, porque evidentemente entendemos que tamén tiña que ter presencia, vale, non é porque non quero que ninguén marche de aquí pensando que só traemos a gandeiros, non, invitamos a todo o mundo, pero os quixeron vir, outros non puderon ou non quixeron. Bueno, temos que ir rematando, Ribadeo. Proponemos unha cousa a todos que estades aí arriba, a todos os colectivos. O ano pasado, cando as tratoradas de gobierno, desde Castro Pol hasta gobierno, foron gandeiros 3 veces os tratores e nadie lo recibí. O que organizaba aquela dixo se iban para casa, e todos dixeron que non, o paisano non sei se estaba en Chineo, non sei dos. Se non vos recibí, reciben. Organizade todos os colectivos, os que estaban afiliados a vosotros, mas esta asociación, plantámonos en Dientos en Santiago, e non están. Quedamos a todo día siguiente ali, e non están. E a recibirá. Sí. Os asturianos son Bueno, aquí quero contarse algunha cousiña, mas eu estou feliz e encantada. Eu digo porque sei que hai moita xente que ten cousas que facer e dá rabia que tes ese medo de marchar e de interrumpir. Entón, se non é así, se non quere nada máis, solo 2 apuntes, vale, antes de que eles comenten o que vos queirades. Con todo
total libertad ou decirle a por onde non vais que aportar, vale? Que tamén a veces non hai moito máis que aportar sobre o dito. Primeiro, o tema da planificación. Dentro de 2 días vai facer uns meses que levamos traballando. Iria Beira, Begoña Coego, Xosé Luis Peás, Brais, Monterroso, Julio, Daniel Bispo, María Montaz, Pepe, somos o Berce, vale? O Berce, o que xa temos moita xente unida. Entonces, quen queira unirse non só para isto é prioritario, vale? Isto biogás non va, pero el nombre que vaya da igual. Teremos como objetivo prioritario biogás e despois todas as cousas, vale? E despois hai unha chica aquí, de nuevo outra chica, pero non é unha chica, que quiere simplemente en 2 minutos presentaros unha cosa. Ni dos, uno. Eu simplemente quería presentar este calendario. Son do Instituto de Estudios Ulloas, entonces aproveito para presentar un calendario que fixemos. Seguro que diredes que a estas alturas, non? Pero realmente é un contido atemporal neste momento en que estamos ca parada Moquis de Altri. Entonces recollemos fotografías pedidas por Santiso, que son maravillosas, preciosas, da Ulloa. Recollemos aquí na portada, recollemos unha fotografía do Castelo de Pambre pedida por un fotógrafo que vive aquí, un fotógrafo alemán que vive aquí en Galicia. E despois recollemos tamén, según vamos pasar os meses, vamos recollendo as frases máis importantes, digamos, de cada intervención que houve durante este ano na Ulloa en Galicia respecto ao tema de Altri. Entonces, bueno, eu penso que é un calendario moi lindo. Nos regalamos los socios, os outros, pois, se alguén o que temos lo que vender, porque somos moi pobres. Entonces, pues nada, se alguén o quere, pues é un calendario, digo, moi lindo. Exactamente, se alguén o quere, pues vale 5 euros e está aquí, vale? Pues moitísimas gracias e perdonade a eso. Bueno, pois, reflexións. Quen quere empezar? Veña. Moitas gracias por ternos invitado, un placer estar con vos. Eu diría como conclusión que os proxectos que veñan para o rural teñen que funcionar como palancas para xerar riqueza, para resolver problemas medioambientales, para resolver problemas de gandeiros que os teñen, e que teñen que traer soluciones técnicamente acaídas e socialmente acaídas. Se cumplen os conceptos serán vertidos, e se non. E despois que non se debe mezclar efectivamente lodos depuradoras con digestados que valen a pueblos agrarios. Eso é unha línea vermella clarísima. Moitas gracias. Pouco máis que añadir tamén, un pouco que todo o que se fala no rural que ten que responder a criterios técnicos, que ao final é que sabe, falar un pouco co povo, que ao final é que está vivindo no rural e sabe os problemas que ten e como solucionar normalmente, e que non se mide polo que todo ese tema política e intereses políticos e económicos que sempre vai en contra do povo. Bueno, nos non moito máis vamos aportar, simplemente a vosa exposición ao precisar de isto. Nos tamén agradecer a invitación a este acto e despois quería decir moi claramente todo o proxecto que veña por do medio rural ten que estar ao servicio do medio rural e ao servicio dos gandeiros e das gandeiras e dos labradores e labregas que viven. O que non pode ser un instrumento para que grandes empresas fagan negocio a conta da riqueza que ten o medio rural galego. Simplemente quería, estou a verdad moi orgulloso de que me inviten como funcionario para facer cousas, porque a veces os funcionarios non nos invitan, dicen que non vale para nada. Bueno, estou orgulloso de ser funcionario, pero estou orgulloso de estar con todos vos. Teño que dicir unha cousa, que hai unanimidade e ademais teño que dicir que é froito do traballo de xente para que este aquí todo o mundo que quixo estar representado, non? Nesta mesa estamos todos os que creemos que hai que defender o rural, creo, unidos para non sin rollos políticos nin historias, eso é outra cousa.
unha cousa, creo que temos moito que facer e agradecer que estén aquí un grupo ecologista como Adega, porque temos que intentar que non divida o mundo ecologista cos gandeiros, porque é unha forma moi sutil de dividir o mundo urbano e temos que demostrarlle con estas fotos son preciosas, calquer urbanita podría disfrutar. Eu non vexo aquí ninguna industria nas fotos que puxeches, non? Como vai querer ir a pasar por un polígono industrial? Pero en cambio a xente que está no campo crea abre camiños para que a xente poda pasear, está cuidado o territorio, e realmente eso o que hai que e ademais o atún é unha forma de vida que está relacionada co territorio. Cando se fala de alimentos que veñen de fora, vichedes como a industria do pienso enseguida dixo que non quería saber nada da lei esa de deforestación. España é o principal país deforestador da Amazonía e do Cerrado, e somos os primeiros consumidores de pienso. Hai un negocio cos piensos. Non interesa que a xente produzca os alimentos na casa, nin que abone co seu propio abono. Ese é o tema capitalista que temos que ter claro. Ben, pois eu, como conclusión por parte do Sindicato Labrego, o que temos que dicir é non estamos a favor desta planta en Antas de Ulla, consideramos que non ten cabida, entón imos a traballar para que isto non chegue a implantarse aquí, imos a colaborar e a axudarvos todo o que poidamos, todo o que se poida, imos a parala, e o que teño que dicir é que consideramos que aquí quen manda, quen debe mandar e quen se debe ter en conta é os veciños e as veciñas. O porqué, falabas aquí de o porqué determinado tipo de actividades industriais ou de granxas industriais van adiante, é porque hai unha legislación. Hai criterios técnicos, pero refírese sempre a unha legislación, e esa legislación deciden os nosos políticos. Esa legislación, se non ten en conta os saberes ancestrais e as formas de facer tradicionais e as conxuga os coñecementos modernos e técnicos, sino que se plega aos intereses do capital, aos intereses de industrias, a quen lle entregan os porcos todas as granxas de porcos que hai, quen condiciona que haxa subvencións de centos de miles de euros para instalar ese tipo de industrias, porque son industrias. Entón, eu creo que como veciños e como povo debemos condicionar que ese tipo de normas, ese tipo de leis vayan a favorecer os avós e non ese tipo de proxectos. Eu quero unha Ulloa que produzca alimentos de calidade, controlados pola poboación. Eu quero unha Ulloa que teña os queixos da Concha, a carne do Arejal, o leite das vacas de Alex, e así, como é de Xulio, por exemplo. Entón, a conclusión é planta de biogás en Antas, non. Tirar por este alto variante, pois solamente agradecer que puderamos estar aquí todos xuntos, agradecer que eu creo que chegamos ao consenso de que o xurros é un fertilizante que a terra necesita, que as plantas de biometano, estas plantas industriales de biometano non veñen a resolver ese problema, e disso creo que estamos coincidindo, non? Despois, bueno, hai o problema ese da eficiencia enerxética que se falaba aquí tamén, está relacionado, pode estar relacionado con isto, pero aí hai que ter moito ollo, porque eu fiarme nunha Unión Europea que me fala de esa deficiencia enerxética e tal, e me ven con apoios ao militarismo e a guerras, que aí sí que se gasta enerxía, se gasta enerxía en destruirnos uns a outros. Bueno, hai que tomalo pois con moita cautela, con moita cautela. En todo caso, este é un debate que eu creo que foi necesario, ten que continuar efectivamente, e ten que continuar no sentido de facer o que todos estamos aquí de acordo tamén, de que poñamos os proxectos que veñen ao medio rural ao servicio do
medio rural e non ao servicio destas grandes empresas, deste negocio empresarial, ese negocio de grandes empresas do Naturgy, etc. Xa todos me entenderon, non fai falta estar. Só me queda agradecervos en primeiro lugar a todos a vosa asistencia, agradecerlle a toda a mesa, a Jacobo, a José Luis, a Adrián, aquí a Juan Carlos, a Elías, a Xulio e a todo este grupo que nomeou antes Sonia, creo que quedou librado sin nomear, e vai que non me agradecerles a todos a asistencia, agradecerle a área de medio rural da Diputación que o que dixen antes, que vira a necesidade de facer este debate a nivel social, e agradecerle a persona que está aquí xa, a alcaldesa de Antes de Ulla, a cesión deste local, e que podamos compartir isto moito máis veces e moito máis martes como este. Moitas gracias.